creación do caso aprobatorio inicial considerada a escola posterior, publicación do orzamento xeral para o Lei Integral do Boletín Oficial da Provincia, subido por capítulos do orzamento integral en vigor do efecto do 1 de xaneiro do explicar. De todos os xeitos hai unha modificación que se avisei, non? No caso que se pide o capítulo de personal, 2%, xa o vimos. Antes de nada, vedes que está Susana de María puxose en mano, entón, de vir a interventora venga que está facendo de tesoreira. Vamos. Ben, por a nosa parte, pois, a análise que facemos dos orzamentos é que son os, digamos, os derradeiros do ciclo expansivo, ou se se quer os derradeiros dentro da suspensión das políticas fiscais que compelen moito a actividade a nivel local dos concellos e que se van recuperar para o vindeiro ano. Todo apunta a iso e desde as instancias europeas pois estáse un pouco apuntando a iso. De feito, este ano, se estiveran en vigor, pois teríamos problemas coa regra de gasto claros. Despois vemos que hai unhas novidades, as principais novidades pois son unha suba impositiva que se fai sobre todo mediante a creación de novas taxas que despois analizaremos máis polo miúdo e tamén aparece unha nova dedicación que se suma pois a que xa existía. Entón, vimos ter dúas dedicacións por un importe idéntico. Na configuración xeral do orzamento pasamos dun orzamento que noutras anualidades pois non incluía ao principio da anualidade todo o que despois ao longo do exercicio se desenvolvía. Este ano cambiouse, digamos, a maneira de facelo e así que, digamos, nese sentido parece ser que pode ser unha imaxe máis fiel do que acabe pasando a final de ano, ou polo menos esperemos que haxa menos modificacións orzamentarias e transferencias de crédito que en algunha anualidade se abusa bastante delas. De todas formas, se cadra, pasámonos tamén en previr porque aparecen cousas como previsión que aínda non existen. Por exemplo, previr a recaudación de certas taxas que aínda non están reguladas por unha ordenanza ou tamén no caso das terrazas, que se contempla pois, a taxa sobre as terrazas, pero a ordenanza non está aprobada, por lo tanto non coñecemos como se vai desenvolver iso ou se se vai recaudar. Parece que, nese sentido, poñer primeiro que se vai recaudar de elaborar a ordenanza, pois parece que o afán é recaudatorio, non? Tendríase facer primeiro a ordenanza e despois, pois, lógicamente, co recaudado xa se podría destinar ao que se considere oportuno. Tamén o exercicio 24 pois, arrastra unha serie de déficits que xa veñen cronificados, sobre todo no que concerne ao contrato menor. A lei de contrato do sector público non se está cumprindo, vímoslo advertindo en numerosas ocasións, vemos este ano como siguen aparecendo reparos, hai moitísimas facturas reparadas por actuacións que se fixeron nos meses previos ou durante os meses da campaña electoral e parecenos que iso é algo a desterrar pero que sigue continuamente pasando. Hai cousas que siguen sen licitarse, que terían que estar licitadas e que van pasando dun ano para outro, ou, por exemplo, o Telecentro, que ni siquiera consta un expediente de contratación do mesmo como día interventora nos diferentes informes. Ben, en canto á novidade de creación de impostos, polo tanto, polo lado dos ingresos, destacan a suba da taxa do SAF, a recuperación da taxa de terrazas, que, aparte, estimase que se van recaudar 25.000 euros, cando nas últimas anualidades que se cobraba este imposto, se mal non lembro, creo que andaba por 4.000 e pico euros. Por lo tanto, é unha subida substancial, que supoño que se intentará justificar pola vía de creación de festexos. Aí están as festas patronais con 120.000 euros, a Feira do Viño con 70.000, por certo, ambas con menos do que se gastou na conta xeral do exercicio 22, o cal pois tamén nos sorprende, porque en teoría os festexos normalmente pois aumenta o gasto, non diminúe. Vemos tamén que o Festival de Charangas, 9.000 euros, unha Feira da Sidra con 12.000, unha festa da terceira idade con 10.000, parecenos que neste caso son contías bastante modestas, pero é consolidar novos eventos que veremos no tempo se hai a capacidade de facelo, porque detraise de algún lado. Neste caso do capítulo 6, que como veremos despois, o Concello só achega 50.000 euros para arreglar pistas. Menos mal que está o plan único e agader, senón non se destinaría prácticamente nada no 24 a iso. Por lo tanto, bastantes incógnitas nese sentido.
O que non é unha incógnita son os 715.600 euros que se pretende recaudar por o lixo. Mais de medio millón coa que se viña recaudando en anualidades anteriores e que se vai, lóxicamente, pois, cargar na recaudación do rural. Unha recaudación que o propio padrón do rural pois, encarga a unha empresa que é un pouco pois, tamén espello de por onde vai a xestión deste concello, non? Privatízase, incluso, pois, todo o que se pode privatizar, privatízase. Parecenos que é unha cuantía moi substancial, que vai supor unha elevación na recaudación que é comparable ao seu día ao que supuxo o catastrazo, que daquelas eran 600.000 euros máis cada ano, é que se trai xa a previsión do que se vai recaudar sen coñecermos absolutamente nada, sen coñecermos nada sobre a ordenanza que vai regular o servizo, sen coñecermos en que vai mellorar ese servizo, porque actualmente o que se está prestando, lóxicamente, dista moito de ser o axeitado, e o único que coñecemos é que se vai, pois iso, pasar a taxar, e taxar pois, dunha maneira que nos parece que comparativamente ao que había atrás, pois, unha suba bastante importante que non se justificou de ninguna maneira, traes así de súpeto, xa veremos logo despois como é. No capítulo 2, eso, insistir nos constantes reparos que teñen moitas das cousas que pasan das facturas que van neste capítulo, e que ten, claro, cada vez un volume maior. O capítulo 2 cada vez aumenta máis, porque cada vez, como dixen antes, privatizanse máis cousas. Está o SAF, está a limpeza, está o servizo madruga, están as multas de tránsito que tamén a xestiona unha empresa, están traballo no punto limpio, están a redacción das ordenanzas que tamén a xestiona unha empresa, o padrón para a taxa do lixo que tamén se lle encarga unha empresa, a xestión das redes sociais, a pesar de que imos aprobar unha dedicación nova, pero sí que tamén levándose de xeito privado. Ben, entón, toda esta serie de cousas súmanse a que temos, por un lado, un concello que ten unha plantilla que ven dun modelo anterior, onde a maioría dos servicios se prestaban de xeito directo, que incluso que a RPT pois, aumenta o que sería se cubren todas as plazas o volume de persoal, e por outro lado temos un camiño que é o oposto, que é o de externalizar e privatizar todo canto se pode. E claro, é moi difícil buscar eficiencia cando o que temos é nin unha cousa nin a outra. No capítulo de subvencións, destacar as subidas que nos parecen importantes, que se fixo pois, subida ao enjambre, aos clubes de fútbol, nese sentido parecenos que son subidas axeitadas, e tamén vimos que hai unhas novas, pois, por exemplo, a do clube Saltaseres. Botamos de menos que esa suba se practicase no terceiro sector, como xa dixemos noutras anualidades. Cáritas seguen 3.000 euros, cando están desbordados, o recuncho solidario segue excluído ao noso entender por puro cainismo, porque non se entende que co labor que fan, pois que non haxa unha axuda nominativa, e Cruz Vermello con 500 euros, pois a Cruz Vermelha con 500 euros pouco pode facer por non dicir nada. O Fondo de Emerxencia Social vimos tamén que baixa, inda que é unha baixada de alguna maneira ficticia, porque o Fondo de Emerxencia Social nunca se chega ao 50% de execución, polo tanto que baixe, a efectos prácticos vai ter pouca repercusión, aínda que pode ser unha declaración de intencións. E despois aparece tamén unhas axudas á natalidade, que a nos parecenos que esas axudas van por un modelo bastante anticuado de entender a demografía, e aparte hai outra cousa. Eu lembro cando fora Zapatero, aquel cheque bebé, que se fartaron de criticar a Zapatero e o cheque bebé, e agora, ainda non coñecemos como se vai ordenar isto, pero é algo moi parecido. Ou polo menos habría que explicarlo ben que non se fixo. Simplemente vemos que hai unha asignación, axudas á natalidade, un modelo natalista que descoñecemos cal vai ser. No capítulo de investimento, pois nada, resaca electoral, 50.000 euros de fondos propios e o resto a Gader e ao plan único, senón non habría un peso para arreglar pistas. E o investimento máis importante pois son eses 76.000 euros, dos que 55 pon o Concello para teitar a pista de pádel, que nos parece pois un investimento bastante grande, pero bueno, que as necesidades que hai no medio rural de sumidoiros, de traídas veciñais e de pistas, pois dedicar máis á coberta da pista de pádel que a iso, pois non nos parece... non podemos compartirlo, como non compartimos que non haxa un peso nin para traídas nin para sumidoiros. Entón, súbese, vaise cobrar no rural a taxa do lixo, pero non vemos que eso se vai a repercutir en investimentos no medio rural, máis ben os investimentos quedan para entendernos arredor da casa do Concello. Que máis cousas? Creemos que, valorando o que é o proxecto global de orzamentos, a conclusión a que se pode chegar é, por un lado, hai unha orientación clara con certas
novidades, pero a continuar cun modelo que é un modelo que vimos xa dos anos anteriores todos, sen nada que, digamos, prepare o Concello para o novo escenario, non? O novo escenario que é un escenario de baixada de 8.000 habitantes, un escenario de poboación envellecida, un escenario que necesita, pois, ao mellor, outro tipo de servizos e de políticas para intentar reverter un pouco a dinámica que estamos vendo que ano tras ano a línea que sigue este Concello. E vemos que iso, pois, parece ser que non se vai facer. Entón, o noso territorio, pois, vai seguir diverxendo, vai seguir, digamos, afastándose de outros territorios máis dinámicos, infelizmente, e iso é algo que, por moita verbena ou por moita cousa que queramos poñer para ocultalo, pois vai ser moi difícil de ocultar que este proxecto de orzamentos non é un proxecto, digamos, que nos gustaría e que necesita chantada para mellorar e para mudar. A parte, tampouco compartimos pois, que se destinen 60.000 euros ao capítulo de propaganda e publicidade. Mariano. Bueno, boas noites. É dicir, está claro que este non son os presupuestos que nos gustaría a nós, sino os presupuestos que fai, evidentemente, o equipo de goberno. E, por lo tanto, a nós, pois, temos que dicir desde o punto de vista político que non nos gustan. Que non nos gustan porque creemos que hai eidos que se deixan desatendidos. Nos gustaría máis política social, iso é certo. Nos gustaría moita máis política social. E nos gustaría máis política social porque seguramente no ano que ven imos a ter dificultades en cada unha das casas e dos sitios, porque seguramente, pois, bueno, que a subida do IPC de certo tipo que está habendo, pois, tiñemos que ter un poquinho de ter en conta, pois, as dificultades que van a ter certo tipo de sectores, non? Eu marcaría, pois, en tres datos. Primeiro, o cobro do lixo con carácter retroactivo. Xa o dixen na Comisión de Economía, pois que non me parece xusto. Non me parece xusto, encima que se faga con carácter retroactivo. Por lo tanto, estamos cargando 4 anos para atrás un imposto que agora a xente que vive nas aldeas vai ter que facer frente a. Seguramente é unha recollida de lixo que había que ver en que situación se vai a facer, é dicir, na vila existen contenedores de separación e nas aldeas pois, están os que están e despois pois, vaise cobrar, porque se vai a cobrar sin poder separar. Iso vai todo ao mesmo campo. Iso é unha cuestión que para min me parece importante. O capítulo de inversións, xa o dixen na Comisión, me parece cativo. Pareceme que este Concello, con un presupuesto de 8 millóns de euros, non pode facer unha inversión tan cativa como a que ten previsto. E o que vou a decir, quero que se me entenda sin que nadie tome como ámbito, como un tema personal. As dedicacións exclusivas, eu podo entender que políticamente o alcalde poda ter unha liberación ou unha dedicación porque é o responsable. A partir de aí, entendo que o tema pode ser mal interpretado. É dicir, cando se fan as dedicacións, habrá que asignarlle funcións e habrá que asignarlle pois, algún tipo de horario de estar cara ao público. Ver que tipo de actividades van a desarrollar, como se van a desenvolver, cales son as competencias que van a ter, e, por lo tanto, é importante explicarlo. É importante explicarlo porque nestes 4 anos poden supoñer as dedicacións deste Concello perto de 400.000 euros. 106.000 euros cada ano con costes sociales é unha cifra suficientemente importante como para que se convirta en que quenas ocupa ou o traballo que van a facer pois a desenvolvan perfectamente. Quero dicir con isto, existen moitas axudas que están salindo nos distintos boletines, Xunta, BOP, BOE, incluso reglamentos comunitarios. Entendo que polo menos dedicaríamoslle un pouquinho de tempo a intentar, na medida do posible, pois multiplicar ese gasto por unha inversión que lle pode vir ben ao noso Concello. E por último, no tema da natalidade, pois é unha cuestión que nós levamos no noso programa electoral e que nos gustaría saber ver como se desenrola, cal vai ser a iniciativa da ordenanza e como se vai a facer. E por a nosa parte, pois, nada máis. Ben, a verdade é que eu entendo e
o que acaban de dicir tanto un portavoz como outro, non lles disgustan os presupostos, polo tono. E agora, bueno, pues, os presupostos deste ano do Concello veñen a decir un pouco o que se está facendo nos últimos anos. Se o hubiéramos feito fatal, hubiéramos perdido estas eleccións, ou perdido as eleccións xa do 19. Que quere dicir isto? De alguna maneira o povo de Chantada, bueno, pues, aplaude a gestión que está facendo este grupo de goberno, non? Podíalles empezar a repasar certas cousas, pero entraríamos nun debate que non nos leva a ninguna parte. O que non me dicía xente parada de algunhas cuestións é o de sempre, digamos que a matraca de todos os anos, non? E, bueno, con respecto a algunhas cousas, para puntualizar simplemente 3 ou 4 cousas, por exemplo, o do lixo, que coinciden os dous grupos. O do lixo tiñase que estar cobrando hai 10 ou 12 anos, e o que está claro é unha cousa que non somos conscientes tamén que no medio rural pois non se están dando os servicios que se dan na vila. Tamén ocorre unha cousa, eu falaba o outro día con 2 persoas do medio rural e dicía, olha Manolo, se por nós fora, eu eliminaba a recollida de lixo no mundo rural, dice, porque fai uns anos pois non necesitábamos ter contenedores de lixo. Eu empezaba a decir, bueno, pues, tiñamos os porgos, tiñamos a cociña de leña, tiñamos isto ou aquilo, facíase, digamos, o reciclaxe na propia vivenda. Pero dixen, os tempos cambiaron e agora durante moitos anos, moitos meses do ano, pois non se encende nin a cociña, ou a mellor xa non a é, e na maioría das casas tampouco se ceban certos, non? Pero, bueno, esa é a sensación deles, pero o que se dicían é que nos concellos de Carballedo e de Taboada estánse cobrando desde fai tempo, nos Aviñao, en todos os concellos, e aquí non. Non o facíamos non por nada, sino por non gravar o mundo rural. Oye, agora chegou un momento, bueno, pues, hai que facer unha millora do servicio de recollida de lixo no Concello de Chantada e, bueno, pues temos que indudablemente recaudar e ustedes teñen que saber perfectamente que todos os servicios non poden dar beneficio, pero tampouco poden dar pérdidas, non? Entón, hai que recaudar o que coste o servicio. E, oye, o único que ten este ano de novidade é que efectivamente se cobran eses 4 anos anteriores, que serían cada 6 meses. A taxa de lixo no rural está a 9 euros cada semestre. De pena, non? Que eso sí que o ano vos habrá que pensar en subida. 9 euros por 6 meses son... son 18 euros ao ano. Vaiselles cobrar 9 meses por 4 anos anteriores, 36 euros cada semestre. E que para o ano será menos cantidad, pois quedarase en vez de nos 72 euros, quedarase en 50, 48, me parece que é a taxa que teñen en Taboada, entre 45 e 50. Pero, bueno, para aplicar agora, digamos, a taxa, pois é a lei a que nos obriga a recaudar desa maneira. Isto pasou xa con temas de catástrofe, pasa con cousas destas, non? Despois da dedicación, dice vostede 400 e pico mil, eu restaríalle 200, porque eu, indudablemente, non teño dedicación. Pois, se eu non teño dedicación, porque estou cobrando a miña jubilación desde agosto, non? Entón, restelle 200.000, quedarían esas dedicacións en outros 200, que tampouco é esa cantidad. E o que temos que facer é unha prueba, que vamos a facer, con esas dedicacións e vamos lles poñer indudablemente deberes, e iso xa temos falado internamente dos deberes que van a ter os dous concelleiros. Aquí, desde fai moitos anos, a única dedicación que tiña é unha dedicación de 1.850 euros, que, bueno, vaya por Dios, non? Pero os outros compañeiros, cada un cas súas dedicacións e sin cobrar, o único que se cobraban é asistencias, como se cobran agora, non? Entonces, nese aspecto, este concello nunca estuvo gravado. Bueno, perdóneme, pero aquí ao lado, o concello limítrofe, o primeiro que fixeron foi supoñer dedicacións. Pasando o río, pois hai 4 dedicacións. Pero, bueno, cada un ten que facer as súas políticas, cada concello non ten por que ser igual ao de ao lado ou de 40 ou 50 kilómetros.
Nos visitamos concretamente Diego Otero e eu fai uns días o Concello de Arteixo para ver o sistema de recollida de lixo que teñen ali, que nos gustou moito, pero ao mellor aquí non o damos aplicado precisamente por non ter a cuantía económica suficiente para facelo, porque se é recollida de carga bilateral, que vai por unha calle de dirección prohibida e colle contenedores un lado e contenedores de outro, solo o chofer, sin ningún tipo que lle vaya cargando os... Vamos a intentar aplicalo, se nos dan os números, se non nos dan non. Bueno, pois ali xa nos gustaría, ali hai 21 concelleiros, dos cales o PP ten 14 e dos 14 teñen 10 dedicación exclusiva, que a mí pareceu unha exageración, pero bueno, teñen casi tantas dedicacións exclusivas como ten a Diputación de Lugo. Pero bueno, cada un fai as súas políticas e o Concello de Arteixo económicamente pois doblanos, triplícanos ou cuadriplícanos a nós, non? E que quere que lles diga? Nos vamos a intentar facer a mellor gestión posible e o que está claro tamén lles digo unha cousa, estes presupuestos de 8.400.000 euros van a ver incrementados porque todo apunta que as transferencias do Estado van a subir un porcentaje que ainda non se sabe, pero como mínimo dícese que un 4%. Non hai outra xente que dice outros números que a mí non me entran na cabeza, pero bueno, van a entrar axudas tamén da Xunta por outras vías que nós teremos que aportar a cuantía pertinente, pero nos contamos de xestionar esas cousas, xestionar con Augas de Galicia un remanente importante do canon que se nos leva cobrado o canon de auga para facer os saneamentos no Concello de Chantada. E, bueno, pues estamos aí traballando arreo con cousas como poden ser, bueno, a biblioteca, o centro onde está a casa onde está a Policía Local para adaptala para, como se chama, para atención temperá, aportando que temos que aportar a Confederación Hidrográfica das partidas que están destinadas para estes 3 anos vindeiros e vamos a ter capacidade suficiente para aportar, porque xa lle lo dixo outro día, o que non podemos é contemplar esas cuantías no presuposto do Concello de Chantada porque son obras que adjudica a outra administración como é a Confederación. Pero, bueno, o que está claro é que ao longo do ano vamos a facerlle modificacións para incrementar este presuposto e para ter non esas obras só que van agora digamos na folla de investimentos, senón saberán como ao final de ano vamos a ter unha folla bastante máis abondosa de investimentos que a que vai aí. E eu, de algún modo, pois digolles que estou satisfeito porque polo menos o tema, o tono de vostedes non é sangrante, non? E, bueno, pois hai cousas que sí que modificamos, como é a, non sei que me dicía, da lei de dependencia, non sei que portavoz de vostedes era. Aí o que tiñamos que máis que dicirlle ao grupo de goberno, neste momento estamos nós, se estuveran vostedes eu diríalle o mismo, que hai que pelear para que, ainda falábamos onte coa empresa que pretende coller o servicio agora, non? Dice, este servicio que non tiñan que manter era o goberno central e as comunidades autónomas, os concellos, ao mellor, levarlles a gestión, pero o resto non tiña por que o Concello de Chantada ao mellor estar aportando hora por hora de traballo entre 7 e 8 euros. Que digan vostedes, o que me digan vostedes que o Concello non aporta diñeiro dos fondos propios para atender ás persoas maiores, realmente mentira. Se quixéramos nós poder librarnos deses 7, parece que son en torno a 7, 8 euros, oye, librar ese diñeiro para ter 300 ou 400.000 euros máis para invertir nos camiños. É un decir, non? E, bueno, a miña conta nada máis. Pasamos, entón, se queren dicir algo con rapidez. Si, eu si podo facer unha pequena acotación. Cei dicindo que eran os seus presupostos que non eran o do noso grupo político. Sí, sí. Entenda perfectamente que nós faríamos outros presupostos. Perfecto, pero é entendible perfectamente. E despois, en canto aos costes sociales que aparecen das habitacións exclusivas, eu equivoqueime no dato, pero falase, incluída a seguridade social, 106.956,50 euros. Como? 106.000, estou lendo sueldo máis seguridade social. Quer dicir, foi donde se activa.
Non saquei do Botei a conta, pero parece que é bastante, non? Pero bueno, estou no vento, porque eu xa teño a miña edade, teño que en apuntar. todo caso, eu diríalles unha cousa. No, pero, repito, perdón, señor alcalde, No, por aí. non quero personalizar, estou falando da aplicación de políticas. Sí. Vale. No, 106, sí. Claro. En todo caso, daqui a un ano, cando volvamos para o ano que ven cos próximos presupostos, vamos a ver que deron de sí esas dedicacións. Si foron fructíferas ou non, eso estamos aquí para analizarlo. E espero que sí. E o que está claro é que mellor este Concello nos últimos anos ou desde sempre adoleceu, digamos, de un seguimento da masa dos traballadores, tanto funcionarios como laborais, por non haber, ao mellor, un control máis exquisito das súas funcións e dos seus traballos. Vamos a intentar que haxa ese controle, que cada un cumpla co seu deber e cumpla co seu traballo e faga as horas que ten que facer, entre outras cousas. Ben, pasamos a votar entón os presupostos do Concello de Chantada do ano 2024. Votos a favor, votos en contra, como non podía ser de outra maneira, pero bueno, se podemos po ano, vamos a intentar facer uns presupostos entre todos logo, Ahora, tamén lles digo unha cousa, eu estou disposto a ter as reunións que fagan falta, pero oiga, despois, por lo menos as teñas, pero non sigan votando en contra, porque entonces non merece a pena reunirse. Isto é, así, sotobox, non? Vale. Ben. Pasamos entón ao punto 3, modificación orzamentaria augas, sumidores, tarifas IPC 2023, gestión 1479/2023. Dictaminouse pola Comisión Informativa do día 11 de decembro. Por pleno, a aprobación da opción de acordo, primeiro aprobar a actualización das tarifas para que se apliquen con efecto do 1 de xaneiro de 2024. Segundo, a aprobación inicial da modificación das ordenanzas fiscais reguladoras dos servicios das seguintes xentes: ordenanza fiscal número 10 da taxa por la red de sumidoiros, artigo 5.5, cuota tributaria. A cuantía da taxa reguladora desta ordenanza será fixada na tarifa seguinte, na que non se inclúe o IBE que resultase de aplicación. Cota aboamento mensual 1,71,17. Cota conservación e saneamento mensual 1,81,71. Primeiros 30 metros cúbicos cada 2 meses, euros metro cúbico 0,3192. Consumos de 30 a 60 metros cúbicos en adiante, euros metro cúbico 0,7828. Consumos de 60 metros cúbicos en adiante, euros metro cúbico 1,1432. Consumos de máis de 60 metros cúbicos en polígono industrial, euros metro cúbico 0,8574. Ordenanza fiscal número 12, taxa por los suministros de agua. Artigo 3, cuantía. A cuantía da taxa regulada desta ordenanza será fixada na tarifa seguinte, na que non se inclúe o IBE que resultase da aplicación. Concepto: cota de aboamento mensual 1,7117. Cota de conservación e abastecemento mensual 1,7117. Primeiros 30 metros cúbicos por 2 meses, euros metro cúbico 0,3192. Consumos de 30 metros cúbicos cada 2 meses, euros metro cúbico 0,7828. Consumos de 60 metros cúbicos en adiante, 1,1432. Consumos de máis de 60 metros cúbicos por polígono industrial 0,8534. Terceiro, de acordo co artigo 17 do Real Decreto Legislativo 2/2024, do 5 de marzo, a publicación no Boletín Oficial da Política, así como o traballo de anuncios do Concello durante 30 días, como mínimo, entre os casos os interesados poderán examinar o expediente e presentaren as reclamacións que estimen oportunas. Finalizado o período de exposición pública, adoptarase o corte definitivo que proceda, resolvendo as reclamacións no que se presentaron e aprobado a redacción definitiva da ordenanza. No caso de que non se presentaran reclamacións, entenderase definitivamente adoptado o acordo ata entón provisional, sen necesidade de acordo permanente. O acordo definitivo que se refire ao apartado anterior, incluído o provisional, levado automáticamente a categoría, e o texto íntegro da ordenanza e as súas modificacións haberán de se publicar no Boletín Oficial da Política. Ben. Isto non ten debate, é a aplicación de todos os anos do IPC. Ten debate, bueno, ten bastante debate, porque ao final o ano pasado un 8,9, este ano un 3,5, se miramos falta o último bimestre, pero bueno, ao final a subida do ano pasado van supoñer solo con esa subida 40 e pico mil euros máis,
de recaudación, este ano outros 30, entón en 2 anos a empresa, só coa subida do IPC, van ser 80.000 euros máis de recaudación. Iso vaise traducir nunha mellora das condicións salariais dos seus empregados, vaise traducir nunha mellora das instalacións de suministro de auga, por exemplo, que seguimos tendo ainda a rede de fornecemento, vai repercutir de alguma maneira no beneficio do servizo? Non, este é un exemplo de que a xestión privada dos servizos pois, ten estas cousas que as empresas lóxicamente buscan o seu beneficio, o cal é lóxico e entendible, pero hai certos bens esenciais, como debe ser a auga, que ao mellor que tiñan que estar fora deses temas. Despois, a parte, esta empresa pois, ten facturado en outras cousas, pois, ainda recentemente houve un contrato para a instalación de contadores en Centulla nos Acibros de 43.000 euros, entón, bueno, é unha empresa que con este concello ten indo moi ben, e sigue indo moi ben. É un negocio redondo porque, de alguma maneira, todos os beneficios son para a empresa e cando hai que facer actuacións que se necesitan no concello, pois hai que pagalas a parte. Entón, ao final, aí está todo ben. E despois a auga é un tema no que temos moitas tarefas pendentes. A auga cada vez vai ser máis sensible, digamos, máis importante, porque pola mudanza climática tamén. E aí temos pois unha empresa que vendeu auga ilegalmente no seu momento, de costas ao concello, non se lle abriu un expediente tampouco, que é algo que non entendemos. Seguimos tendo parroquias sen abastecemento público, por non dicir que a maioría, seguimos tendo do saneamento, que é o que repito antes. Entón, claro, a nós parecenos sangrante e ao que nos queda de contrato, non? Ao final, parecenos que é un moi mal negocio para chantar este contrato, sobre todo estas subas do IPC, porque nun contexto onde o IPC estaba moi moderado, non había moito problema, pero que agora en 2 anos, simplemente coa suba do IPC, máis de 80.000 euros que vai recaudar a empresa, entón non nos parece razonable. Vale. Dúas ou tres cousas ao respecto disso, é dicir, boto de menos que nos períodos de sequía que se aveciña non haxe un plan específico da Forrode, un poquinho de menos, e, por lo tanto, algo que debe ser unha política xa absolutamente necesaria de establecer criterios e sistemas para que nos meses de estío puro pois se poda facer fronte á escasez que vai, non? Tanto a nivel de consumo de humano, que é o primordial, como pode haber pois, no medio rural casas explotacións. É dicir, hai que recordar que nos últimos anos pois, a Confederación abriu a posibilidade de solicitar de xeito inmediato e con procedimentos abreviados pois, o que é a captación dos ríos, pero claro, se o río non leva agua, non hai nada que captar. Iso por un lado. Por outro lado, pois isto repercute de xeito medio pois, ao consumo das familias e, por tanto, afecta a outro tipo de cousas, como é a cesta da compra, e vai a sobre o tema da auga. A auga é un elemento imprescindible e necesario que debería estar de algún xeito máis, as axudas máis potentes posibles para que todo o mundo tuvera un acceso pois, fácil e social, porque ao final falamos de persoas que consumen auga. Por lo tanto, o aspecto social é algo fundamental en todo isto e en todo tipo de políticas. Ben, este é o de sempre. Olha, o contrato está feito con estas condicións, o IPC. Olha, podíamos falar tamén, non me quero meter nese debate, non? Olha, ojalá foran IPCs negativos, pero non sei se pouco podemos arreglar. O Concello de Chantada a nivel de IPCs non pode facer nada. Olha, pero eu teño 2 recibos, un que se paga na casa da miña nai en Centulla e outro que se paga en Chantada. A percepción que hai de meterlle, por exemplo, ao ano pasado, non sei canto foi o IPC do ano pasado, un 4%. Bueno, é que non se percibe. Entón estamos lle dando aquí botas a unha cosa que pagas o recibo de 30 e pico euros e aparece ao mellor o recibo do ano seguinte con €1 máis ou €1 e pico. Se fora ao revés, se fora negativo, pois sería €1 menos, pero que non sei que lle diga. Eu que sería inviable tamén, con todo o que hai que lle facer a auga, cos tratamientos que lle hai que facer, coas analíticas que ten que ter, e con todas as legalidades do mundo, o Concello non sería capaz de ter as persoas cualificadas e con carreiras superiores para ter un suministro de auga decente. Non sei a empresa o que gana, non me importa, pero non creo que se faga rica en Chantada. De todos os xeitos, olha, non me imagino, insisto, o servizo da auga de Chantada neste momento como fai
60 ou 70 anos que, pues, a auga de Chandada era o Dalí de Quintera, o tanque aquel, vale por Dios, non? Pero nestes intres sería inviable, o mellor concellos cativos con 800, 1000, 1000 e pico habitantes e pide ser factible facer o suministro, pero un concello destas dimensións eu non coñezo ahora ningún que este con este servicio porque teria que ter unha ingeniería pero abondosa. O sea que teríamos que ter auga 4 veces máis caro, 5 ou 6. E insisto, que lles dicía antes tamén, os servicios temos que pagar, non hai outra volta que darle. E o que non se poden levar é beneficios. A empresa terá beneficios algunha vez ou pérdidas outro, non o sei, eu non estou metido na empresa. Ben, pasamos a votar o punto 3. Votos a favor? Votos en contra? 5. Solicitud de bonificación ICIO Polígono Industrial Os Acivos. Perdón. 4. É que teño prisa. Modificación da RPT. Segunda actividade Policía Local. Gestiona 1586/2023. Determinouse pola Comisión Informativa do 11 de dezembro do seguinte xeito: aprobar a modificación da relación de postos de traballo deste Concello con modificacións derivadas da negociación colectiva e do proxecto de informes que obran os expedientes do posto de traballo das seguintes características: da denominación do posto de policía local e situación administrativa de segunda actividade, número de plazas por cada posto e tipo de posto 1, naturaleza xurídica funcionario, unidade orgánica que pertence policía local, grupo de clasificación profesional, grupo C, subgrupo C1, retribucións complementarias, complemento do destino da 8, complemento específico 12.853,56 no ano 2023, grupo de clasificación profesional C1, forma de provisión, concurso, adscripción ou clasificación provisional. Funcións para desenvolver as establecidas no capítulo 2 do decreto 15/23 do 12 de xaneiro, polo que se desenvolve a lei 4/2007 do 20 de abril de coordinación de policías locales, artigos 37 a 92, que se relaciona publicar íntegramente as modificacións da relación de postos de traballo no Boletín Oficial da Provincia e na sede electrónica do Concello, que emitir unha copia da mesma a Administración do Estado e ao órgano competente da Comunidade Autónoma. Ben, as funcións que están reguladas son bastante xenéricas, aí poidos aproveitar, xa que é normal que haxa segundas actividades, pois a propia RPT para ou detallar no punto, ou de alguma maneira detallar mellor as funcións, pero non se fixo, entón, bueno, queda bastante xenérico ou as funcións que van ser. Supoñemos que administrativas a maioría, porque outras que se contemplan na legislación non entendemos que sean de moita aplicación aquí. Despois tamén na comisión informativa falamos do tema da compatibilidade, que tampouco nos quedou ao final moi claro se era necesario expediente de compatibilidade ou non. E a reflexión final tamén é que é un servizo que eu creo que se debería traballar para que se mellore, non? Porque problemas de circulación son bastante evidentes, hai que intentar que a xente non aparque nos pasos de peóns, eu creo que hai que ser máis contundentes e mellorar a circulación na vila e mellorar tamén que se cumpran as áreas pionís, porque pouco importa que poñamos algo pionir se despois aparcan onde é pionir e cada un fai da capa un saio, non? Entón, nese sentido, a ver se, non sei se a segunda actividade ou cubrindo outra praza ou cal pode ser a solución, pero entendemos que hai que actuar e que hai que traballar bastante neste eido. Nada, pero unha cuestión de ámbito profesional personal, é dicir, habrá que adaptar a situación desta persona ao que poda facer en función desta segunda actividade e, bueno, é certo que habrá que reforzar o servicio da policía local, imagino que sacando outro posto ou como sea menester. Porque é certo que sí que neste Concello necesitamos un pelín de regulación de tráfico. É dicir, debemos de dar unha pensada e unha volta ao tema, no sentido de que, bueno, a veces, digo así, entre comillas, e non se me entenda mal, temos que facer gincanas cando vamos co coche por a carretera. Temos unha serie de personas, bueno, que teñen o seu traballo, evidentemente, que vai a decir como teñen que facelo, pero digo que está o ámbito político para que as medidas ao respecto. Eso non decir aí, deberíamos darle un pouquiño, nese sentido, unha boa pensada e unha volta
porque a xente, cando falas con ela pola calle, pola rúa, pois manifestanche a veces pois, o desencanto con ese tipo de situacións, de aparcamentos en zonas peonís, de cando non encima das aceras. É certo que temos un problema de carga e descarga, que é importante a veces e que non está contemplado. É certo que tamén o supermercado non ten zonas de aparcamento e que yo no seu momento, bueno, fixese un debate un pouco máis. Por tanto, pues, nada máis. Que queren que lles diga? Que teñen a razón. Sí. Pero o que está claro é que para esta segunda actividade, bueno, pues, concretamente a Cartilleiro xa temos unha folla de ruta. Que pasa que temos que collelo e falar con ele. E tamén lles podo dicir que terminan os 2 anos máximos que pode estar debaixo unha persona, terminan en xaneiro. Que pasa? Que vai a ter dereito a vacacións. Porque a mí estas cousas é que me poñen enfermo. Entende? E ao mellor está intentando desgastar o grupo de goberno esta persona. Non o creo. Pero se é así, está equivocado, porque a quen lle está facendo un flaco favor é a ciudadanía de Chantada, que somos os ciudadanos o que lle estamos pagando a súa nómina, non? Entón, tiñan que ser as persoas un poquinho máis responsables. Do mismo digo dos que aparcan nunha zona peatonal, que a min dame vergonza a mí pasar por ali e ver algún coche de algún conocido aparcar. Eso sí, eu tamén lo digo. Chego ao concello, chamo a policía local e pregunto se ese tío está sancionado ou non. Non o podo facer todos os días porque tampouco o vexo, pero cando o vexo, entón dime, por que non pasamos por aí? Pois pasade e sanción ao canto. E o que lles diga é unha cousa, onde a min non ven naide cunha multa, porque xa saben que perden o tempo. Ven algún despistado das multas que lles poñen ali onde ao xulgado, pero bueno, e teño moito máis fácil incluso. Dice, mire, tes que ir ali que xa quite o que xa puxo, porque non ves como ten o Ministerio de Interior esta sanción, non só ven ao Concello, que vai ao Ministerio tamén. Bueno, é un decir, pero últimamente, desde fai anos onde a min, rara vez ven alguén con unha sanción, mira que me puxeron esta multa, oye, fala co que xa puxo, porque onde a min non tens que debir decir nada. Pero, que queren que lles diga? Que o tráfico, a mí lles digo unha cousa, non é só lei. Eu de vez en cando vou a Orense, de cara pola avenida de Santiago, pois vas facendo escalestre tamén, como facemos aquí na rúa Xoán 23. Mal educados hainos en todas partes, e ás veces é sempre o mismo, o que fai as mesmas maniobras, que está en doble fila, que está en zona peatonal, pero bueno, xeralmente pasan tempo cando biches un coche nunha zona onde lle meteron unha sanción, despois aprende, non? Pero en principio o que temos é que educar a nosa ciudadanía nese sentido. Joder, hai que respetar un pouco as leis e ser cívico, é o único que hai que facer, ser cívico e nada máis. E o que non fan os demais, pois non o fagas ti tampouco. Pero teñolles que dar a razón e entre todos a ver se somos capaces de, insisto, de educar a nosos cidadáns un pouco, pero vai ter que ser a base de sanción. Porque é unha maneira de recaudar tamén. E o que é tonto, porque hai que ser tonto perdido, joder, para poñerte nunha zona peonil ou nun paso de peóns ou nun aparcamento de minusválido para que te sancionen. E por veste queixar. E oye, por Dios, é que é para largarlle unhas tortas, non? Ben, votamos este punto. Votos a favor? En contra? Abstencións? Ben, pasamos ao 5, entón é solicitude de bonificación ICIO Polígono Industrial Los Acibros, gestiona 1342/2023. Terminamos a comisión informativa o asunto por mor da causa seguinte. Terceiro, bien. Primeiro, declarar a vista ao contido do informe técnico municipal da data 14 de 2023 de especial interese e utilidade municipal a actuación descrita por concorrer circunstancias económicas, sociais e documento de emprego que justifiquen esta declaración. Conceder a bonificación do 95% do ICIO abonado por Recambios Carballo S.A. como segue. ICIO abonado por interesado 6.450 euros, bonificación solicitada do 95% no artigo 6 do ordenanza do ICIO, importa bonificar 6.127,50. Obra executada a construcción de 2 naves pareadas adosadas entre vianeiras, segundo o definido específico de planta baixa.
parcela 17-18 da ampliación do volumen mestral dos activos. Ten data de licencia de obra do 23 de 4 de 21 e data de decreto de inicio de actividade 20 de 7 de 23. Notificar este acordo interesado coa indicación de recurso de ejecución. Ben, estas bonificacións que adoitan vir, pois vímolas apoiando, sempre recalcando no tema de que entendemos que habría que facer as bonificacións tamén no medio rural. Por un lado, entendemos que serían perfectamente factibles xa coa redacción da ordenanza actual en canto a utilidade pública, porque na legislatura pasada aprobouse unha bonificación que non estaba nin no polígono, nin estaba no casco antigo, por tanto, se o Pleno e a Corporación entenden que hai utilidade pública, poderíase xa estar aplicando, e, por tanto, coa redacción actual da ordenanza, eso non habría que cambiar, pero entendemos que xa coa redacción actual se poderían facer esas bonificacións no medio rural. Habría o mellor que regular a intensidade das actuais e favorecer incluso máis as do medio rural. E outra cousa, se agora se recaudan eses 500.000 euros máis na taxa de lixo que se van recaudar, ou que se prevé recaudar, pois máis momento aínda para tamén prever neses 90.000 euros que se prevén que se van recaudar, pois as bonificacións ao 95% nas instalacións do medio rural. Parécenos pois, bastante de xustiza, non? De alguma maneira repercutir algo positivo despois deses 4 anos de cobro retroactivo, pois que houbera unha bonificación polo menos aquelas instalacións do medio rural que manteñen actividade e non só actividade, porque cando se mantén a actividade fíxase poboación e manténse xente nas aldeas e nas parroquias. Entón, bueno, insistimos sempre niso de que creemos que hai que fazer esa bonificación e agora, pois, se cadra con máis insistencia ainda é o momento de facer. Ben, no tema desta bonificación, pois, nada que dicir, parece factible, ben, e, por tanto, estamos de acordo. E con respecto, pois, a outro tipo de bonificación que se podan facer, a veces se fala da fixación de postos de traballo. Teño que recordar que as explotacións que temos aquí, sobre todo de leite, en Chantada, cada explotación pode generar entre 5, 6 ou 7 postos de traballo directos ou indirectos en función da súa actividade. E, por tanto, é algo importante, xa que se están construindo pouco, para que se están construindo, por lo menos, que non repercuta ese imposto e, por lo tanto, non digo só leite, sino evidentemente as de carne e outro tipo, porque non podemos seguir perdendo cada ano o volumen que estamos perdendo de actividade no medio rural. Por lo tanto, temos que, xa que é certo que se lle vai a cobrar o lixo, xa se manifestou por parte do equipo de goberno, o porqué, temos que de alguma maneira reforzar os seus servicios e que non se sintan pois vapuleados nos seus dereitos, porque é certo que ten que desplazarse, repito, ao centro da vila para pues, comprar calquer tipo de cousas que teñan que ir, acercarse ao médico, se vai, e, por tanto, pois, nese aspecto, pois, pareceríame bon tamén ter, cando menos comiles, ese tipo de bonificación. Voy a ser sincero, si nos ponemos a analizar cousas, estamos dicindo unha cousa e ao contrario ao mesmo tempo. Non me quero referir a vostedes só. Si decimos que non debemos axudar a que medre a natalidade en Chantada, porque xa hai outro tipo de axudas que incluso non foran boas, claro, que non podemos dicir, pois, vamos a axudar a estas explotacións porque non teñen outras axudas. Non é verdade. As explotacións é que eu nunca lle oín a ningún agricultor, e mira que falo con agricultores eu, con gandeiros, nunca lles pediron, oye, non nos dades unha axuda para facer ou para cobrar menos impostos, porque teñen unhas axudas importantísimas dos fondos europeos, están cobrando a paga, a maioría deles o que queren é que se lles paguen os seus produtos como é debido. E o que queren é, iso sí, que nos reclaman, ahora non tanto, pero fai 2 ou 3 anos, arregládenos as carreteras, o que queren é vos servizos. Eu penso que a administración local o que ten que ir por ese sentido, de darlles servizos, os mellores servizos posibles aos seus cidadáns. E despois de estar con estas propinas, é que este é un defecto desde o meu punto de vista. É outro tipo de ver as políticas económicas, que eu respeto a vostedes tamén, non? Pero vexo as políticas económicas de outra maneira, o que hai que fazer, digo moitas veces, enseñar a xente a pescar e non darlle o pescado na cazola.
bueno, coincidencias desto. Eu penso que incluso temos de dar unha pensada ás bonificacións que estamos facendo no polígono. Eu vou ser sincero, probablemente me parezcan excesivas. E o de crear postos de traballo, por mañá vamos meter no Concello, e xa lles adianto, o desarrollo urbanístico que quere facer o TUSA en Pousada. Vai entrar pola sede electrónica para que, ao mellor, dentro dunhos días teñamos un pleno extraordinario e intentar darlle pa diante a ese tema. Bueno, iso é unha situación económica que lle pode dar un pulo a Chantada e pode transformar Chantada nos próximos 5, dentro de 4, 5 ou 6 anos. E que temos que facer con istes tamén? Oye, bonificarlo. Oye, non... O que temos é que intentar desde o Concello, co pouco que temos, porque son favas contadas, distribuir o mellor posible para, insisto, darlle os mellores servicios aos nosos ciudadanos e nada máis. Se me permite unha puntualización, creo que o discurso de que se cobra moita PAC por parte das explotacións gandeiras Non dixen moita. non o deberíamos alimentar, unha porque os perceptores galegos da PAC a nivel estatal non chegan nin ao 5%, e outra porque a cuantía media do cobro que dos gandeiros galegos na PAC está moi por debaixo da media estatal, por lo tanto, alimentar o discurso de que os gandeiros viven de subvencións non se debe facer. Non. E despois eu insisto en que se estamos bonificando no polígono ou no casco antigo, máis razón ainda para bonificar as instalacións do medio rural. Non entendo por que non se xera postos de traballo aí, non se fixa poboación... Non dixen eu eso. Insisto, eu non sei cantos van a falar con vostedes dos gandeiros e dos agricultores. Me imagino que con Mariano sí que falará moita xente, non? Pero a mí nunca nadie me dixo de que, oye, a ver se nos baixades o IBI ou se... non, o caso que che piden, oye, pois millores carreteras, sobre todo, e outro tipo de servicio, e nada máis. Pareceulle moi ben a recollida dos plásticos. Oye, iso é o que lles temos que facer a nosa xente. Depois estar, en vez de pagar de IBI 200 euros, baixámoslle paga 150. Pero se non, eso non se percibe, joder. Oye, bueno, pero en todo caso, eu tamén entendo, en algúns sitios faise por... é un brindis ao sol, porque non é outra cousa. Non, só unha pequena acotación, sí. Pero abrir debates estéreis, non vamos a ter que debatir agora do número de perceptores de PAC, o que supón cada explotación, as axudas que teñen tamén o comercio por distintas líneas e outro tipo de axudas. Este tipo de debates de cobro de subvencións é un debate peligroso. Sí que é. É peligroso. E podenos levar a malas interpretacións e que a xente se mal posicione. É dicir, porque as axudas evidentemente son públicas e cada unha accede. E a PAC, recordo que xa non vende agora, xa vende fai ano. E cuidado, en Europa está salindo un debate peligroso que nos pode facer a nosas explotacións. Moi peligroso. Sí, pero se fala con vostedes, vostede fala con moitos agricultores, Bueno, de gandeiros, non? Pero se lles deran un precio axeitado nos seus produtos, subvencións non as queren. Usted paga o meu produto que estou metendo no mercado e págamo como é debido, non me veña con subvencións. Porque o que vai en subvencións non vai para outro lado. O sea, que este é un cachondeo. Axudas a todo o mundo, venga, axuda para aquí, axuda para ali. Me entende? Joder, que quen genera todos eses recursos? As clases productivas. Que a hora da verdade, o que recibe subvencións ven na declaración e o que recibiu os 80.000 euros que recibiu para un trator, depois paga 20 na anualidade. É que son distintas vías. O tema das axudas da PAC ven por outro tipo de cuestións que incluso afectan a cesta de consumo. É dicir, se vamos a pagar o precio real por un kilo de bistec, entenda vostede, e non é abrir un debate aquí que estamos a outras cosas, estamos a ver se entende, igual hai que pagar 40 euros por un kilo. No. Oye, perdona, que precio dices ti dun solomillo? A 32 euros. 32 euros. O kilo de solomillo. Xa foi Kilo, kilo. Tú 36 ou 37. Oye, afortunadamente en Xandade eso non ocorre. A mí o que me dá, non sei que non pode pagar a 32 euros por aí adiante. Oye, unha familia normal de casa. É outro tipo de debate. É outro tipo de debate. Claro, pero vamos a seguir, senón isto
E a min meteume presión a Cati cando empezamos o pleno por un tema que me dixo aí que... E, oi, é verdad, pero... Pasamos a votar o punto número 5. Votos a favor da bonificación do ICIO. Unanimidade. 6. Moción do Grupo Municipal por Chantada ICV para propor medidas á Xunta na loita contra a especie invasora Vespa velutina, Nigrotóax. Nigrotóax. Non. Perdón? Que Me leas o que? Se queres que che lea a moción ou antes. No, o dictame da Comisión Informativa e xa está. Dictaminouse, este creo que foi negativa. Que se acorde que se logra un plano galego para a detección, control ou erradicación da vespa velutina nigrotórax e que se fomente a investigación sobre o ciclo biolóxico e comportamento da vespa velutina nigrotórax na Galiza, así como das ferramentas de trampeo, tipos de trampas e atraentes máis efectivas e menos perjudiciais para outras especies, nomeadamente o babábano, vespas esclavo. Que se priorice o trampeo e a actuación anticipada sobre os niños primarios como maneira efectiva de acabar con eles. Que se dote de recursos suficientes para a retirada de niños secundarios e que se habiliten axudas específicas para a prevención dos ataques nos apiarios, para minimizar as perdas de produción por ataque do tártaro, vespa velutina nigrotórax. Que se prevea a posibilidade de habilitar axudas por as perdas relacionadas por esta especie no caso de ser necesarias. Que se consideren as baixas ocasionadas pola vespa velutina nigrotórax como causa específica de forza maior contemplada nos criterios de excepcionalidade que eximen do reintegro das axudas percibidas tanto nas axudas á incorporación de persoas mozas á actividade agraria como nas axudas agroambientais da PAC. Ben, como xa dixen tamén na Comisión Informativa, pois as perdas dos apicultores acumúlanse ao longo dos anos. Este ano foron dunha intensidade moi grande, incluso pois andan sobre o 80%. Moita xente incluso se está replantexando se merece a pena seguir na actividade, o cal é unha pena, porque o sector apícola é tamén fundamental en gran medida por o factor de polinización das abellas. Lembraba tamén na comisión Mariano que non só é un tema da apicultura, senón tamén pois que afecta a mazá, o viño e outro tipo de cultivos, é un problema crecente. E como poñemos aí na exposición de motivos, pois hai 10 anos, ou máis de 10 anos, que entrou esta especie invasora e por parte da Xunta pois as medidas foron máis ben cativas. Non se fixo o plan de actuación galego para a detección e control e erradicación da vespa velutina, ni se executou o establecido polo Ministerio, polo tanto non se fixo o que había que facer. As retiradas por parte de SEAGA non conto aquí nada novo se digo que non funcionan ben, funcionan ao revés, bastante mal, incluso moitas veces teñen que ir os bombeiros, uns bombeiros que, por exemplo, no noso parque comarcal pois non teñen a suficiente dotación e ao mellor pode haber unha emerxencia e encontrarse retirando un niño con todo o que eso supón, non ten pés nin cabeza. Cada vez hai menos recursos tamén destinados a esta cuestión desde a comunidade autónoma e tampouco hai ese protocolo que dicimos aí de trampeo para a captura de raíñas. Entón creemos que o que se pide pois que non é ni moito menos excesivo. Na comisión dicíasenos que como se celebrara aquí un congreso pois que se tomaban as medidas que se chegaran a ese congreso e se iban pasar a supoño que a Xunta tamén, non o sabemos. En todo caso, creemos que é un debate necesario. Esta e outras especies invasoras que temos xa no noso territorio, pois habría que adoptar medidas máis enérxicas do que se está facendo, e o que está claro é que no tema da velutina pois hai moita marxe de mellora e vemos que moitas veces se fan moitas declaracións, moito ruído sobre o problema, pero despois, a hora da verdade, pois aí está a mesma problemática e cada ano a conta de resultados das persoas que se dedican ao sector apícola pois son peores, polo tanto non se está respondendo e non se está sendo eficaces desde a Consellería de Medio Rural. Ben, a moción, pois, ben, o que sí, me
e ben que desde o Concello, como están facendo outro tipo de concellos numerosos daqui, pois que estableceran trampas ou que se irán trampas nos meses de febreiro, marzo, que cando actúa máis a raíña, para que os apicultores e non apicultores podan ficar. Por tanto, é a única cousa con respecto a ela, pero, bueno, a moción, a verdad, que gustounos. Ben, eu teño que dicir que sí que nos gusta, e teñen razón cando dicen estas cousas, pero gustaríanos ser un poquinho máis prudentes e espaciala máis no tempo. Eu lo dicía outro día, eu, pues, desde que tuvemos as comisións, falei co gerente do GDR, falei con Enrique Rojo tamén, que incluso teñen previsto facer unha prueba piloto no Concello de Taboada. Eu dicía, por que non en Chantada? Bueno, pues dicía porque ali había máis concentración de produtores de mel nunha zona de Taboada onde están 4 ou 5 produtores. Pareceme ben, non? Hai unha petición de entrevista neste caso non co de Medio Rural, sino co vicepresidente primeiro da Xunta, que é o que leva ao parecer o tema de plagas, que eu desconocía isto. Eu pensei que era tamén máis de Medio Rural, que estase pendiente deso. Incluso me dice ayer que pegaron a chamada a ver se o recibía canto antes, estase nesa senda, non? Entonces, eu diría que o mellor é preferible que a retire e tratala, se non fructifica o que se fixo desde que se tuvo o Congreso, mes, 2 meses, se non se falou con este conselleiro ou que sexa, e volver a traer, porque senón nos non llevamos a probar, porque o Concello de Chantada participou no Congreso. Eu estuve, non todo o tempo, pero a maioría do tempo estuve ali, gustoume muchísimo, eu escoitei a persoas con moita experiencia no tema este da velutina, vin o tema de trampeo que teñen distintas empresas que xa se dedican a eso, e vin unha responsable da Xunta que, oye, pues pediu disculpas por non se dar chegado onde se debería chegar, o tema de osear e todo eso, non? Comprometeronse a facer máis fincapé no ano que ven, e o que dicía Mariano é importantísimo. O mellor febreiro é algo cedo, pero, bueno, a partir do 20 de febreiro, marzo e abril, pois, atacarlle seriamente as reinas, que son despois as que van a elaborar os nidos coas compañeiras, digamos, de viaxe, non? Entón, eu, se lle parece ben... A ver, pola nosa parte, dado que a Vespa Velutina vai seguir aí con moción ou senela, tanto nos ten, esperaron uns meses que non, entón deixámola sobre a mesa. Exacto. O seguinte pleno non, o seguinte, o sea, en 2 plenos volvémola a traer e vostedes contanos eses avances, os houbo ou non. Exactamente. E se non aprovámola. Nos encantados da vida, e ojalá, o gallá, non teñamos que traer a moción, porque efectivamente se tomaron medidas ao respecto, non? Bueno, pues, en todo caso, infórmenos. Por supuesto que sí. Agradezco o detalle e, bueno, pues deixámoslo sobre a mesa. Perfecto. Vamos ca seguinte moción, e sería o punto número 7, moción do Grupo Municipal por Chantada e Interior Galego Vivo para a dignificación da protección social dos profesionais da Abogacía e da Procuradoría de Chantada. A Procuradoría en general. E tamén os programas informativos do día 11 de decembro, por todo o exposto do elemento do Municipal de Chantada e do Galego Vivo, propón a plena Corporación do Concello de Chantada sin de acordo. A Corporación do Concello de Chantada mostra o seu firme compromiso co sistema público de pensións, que debe garantir pensións dignas con cargo ás contribucións ao sistema de clases traballadoras, que se en algún momento fose insuficiente, se debería comunitaria ou comunitaria vía orzamentos xerais do Estado cunha política fiscal progresiva. Instar ao Goberno do Reino de España a promover as modificacións normativas necesarias para establecer unha xanela ou pasarela que permita a posibilidade individual e voluntaria de que os profesionais da abogacía e da procuradoría que o desexen poidan recuperar as súas achegas ás mutualidades privadas con destino ao bienestar. Deberase de garantir en todo momento aos profesionais en función dos seus anos de exercicio a cotización ás mutualidades e dereito a unha pensión de jubilación mínima e digna, das mesmas condicións que os restos de traballadores. Agradar estes acordos da Xunta de Galicia, ao Goberno de España, a todos os grupos parlamentarios con representación no Parlamento de Galicia e nas Cortes, así como
ao Parlamento Europeo, ao Consello da Abogacía Galega, ao Consello Xeral da Abogacía Española e á Dirección Xeral de Seguros e Fondos de Pensión. Ben, esta é unha moción que traslada as demandas do movemento J2 da Marea Negra de Galicia e particularmente de dous veciños que son Carlos Fernando Lamela Pérez e Jesús María Cedrón Trigo. O que fixemos foi a proposta que no seu día eles introduciron no Concello e que non se trouxe ao anterior pleno, convertila en moción porque, como ditamina o ROF e a Lei de Bases de Réxime Local, son os grupos políticos os que teñen que trasladar as mocións ao pleno. Entón, basicamente, trasladamos o que eles recollían no seu escrito, como non podía ser de outro xeito, e coa insistencia que creemos que debería ser tamén compartida por todos os grupos de que o sistema público de pensións é un dos piares dun Estado social e é un dos piares da cohesión social. Se non hai unhas pensións dignas e un sistema público digno e suficiente, entramos nunha sociedade fracturada, nunha sociedade rota e nunha sociedade onde se reproducen as desigualdades. O sistema de pensións, a sanidade pública, a educación pública son as conquistas xunto ás 8 horas, as conquistas da clase traballadora, e creo que son conquistas ás que non se debería renunciar nunca baixo ningún concepto, tampouco baixo o concepto de dogmas que moitas veces se nos queren vender de fondos de pensións privados, que xa teñen demostrado na crise de 2008 e aínda máis recentemente con quebras e outro tipo de operacións especulativas que se practican desde eles, que son fume e que moitas veces deixan a xente co cuo aire. Aquí temos tamén un exemplo de como as mutualidades deixan moito que desexar, e o que hai que pedir é que, independentemente do sector e da profesión, as pensións teñen que pasar polo sistema público e teñen que ser suficientes e dignas. E aí poderíamos facer unha reflexión final, que é que a cuantía das pensións galegas é das máis baixas do Estado, son as segundas máis baixas do Estado, e particularmente as pensións do mundo rural son unhas pensións que non están sendo, revalorizadas o suficiente, porque estar cobrando por debaixo dos 1.000 euros no medio rural é moi por debaixo dos 1.000 euros. Como pasa coa maioría das pensións, lóxicamente dista moito do que deberían ser unhas pensións suficientes e dignas despois de toda unha vida de traballo. Nese sentido, agardamos que saia para adiante a proposta de moción e, sobre todo, insistimos en que hai cousas nas que non se pode renunciar, e unha delas é o sistema público de pensións, que desde Europa e desde outras instancias, tamén desde programas de partidos políticos como os de Vox, se están vendo ameazados. María. Ben, ceñíndome no concreto da moción, separar xa no da comisión, é un tema que presentan dos veciños de Chantada por un tema que afecta, neste caso, consideraríamos que non outro tipo de debates, pero neste caso, o que é a procuradores e abogados que están cobrando unha pensión moi cativa neste momento por unha serie de circunstancias e de mutuas que, se analizamos un pouco no tempo, ten unha casuística moi específica e moi personal. Sin entrar ao fondo deso, é certo que hai un problema que está afectando a un grupo e que, por lo tanto, ese grupo hai que darlle un amparo e un apoio político determinado. Eu vou me repetir o que dixen na comisión, vin esta moción presentada en outros concellos, concretamente no da Coruña, donde todos os grupos políticos do Concello presentaron unha moción conxunta en aras de defender a este grupo específico e concreto. Entonces, eu non necesito apuntarme ningún tanto, nin estou neso, que si diría que falei con un dos afectados e que dixo que lle gustaría que isto que fora unha cuestión conxunta e que saíra para adiante sendo unha cuestión conxunta. Me reafirmo no que dixen na comisión. Eu xa lle lo dixen outro día, témolo moi fácil. O escrito que nos presentaron no Concello, que cando presentaron habíamos tido, parece que tiñamos elaborado o proxecto de presuposto e tal, e tampouco vi moita presa, e ainda que agora acabame de decir aquí o meu compañeiro Penela que, no Congreso dos Diputados xa hai bastantes concellos que meteron esta moción, que será a copia máis ou menos que presentaron eles no Concello. Se lles parece ben, o que facemos os tres grupos, ainda que a moción ten todo o sentido do mundo, pero collemos é unha emenda, pero eu non entendería como unha emenda.
os tres grupos políticos en aras desta boa sintonía que estamos tendo hoxe, os tres grupos políticos collemos o escrito e metémoslo a modo de moción, que ben xa metido por eles desa maneira. A ver, contesto. Aos dous. En primeiro lugar, eu, claro, descoñezo como foi na Coruña o proceso. O noso proceso aquí é, rexistras un escrito, non ven ao pleno, contáctase con nós comprometémonos a presentala, dicímoslle que fale tamén co resto dos grupos para que haxa unanimidade, e unha vez que unha proposta sai por unanimidade presente ao grupo que presente, hai que entender que é unha proposta de todos os grupos, por lo tanto xa é da corporación. Agora, que di o ROF? Que quen ten que presentar as mocións? Os grupos políticos. Se se fai unha emenda, como ten que ser? Pois o 97.5 a emenda por escrito. Entón, nós entendemos que neste momento cae sobre a mesa esta moción, que é o texto quedamos sin sentido. Pero, ao final fagan o que queiran, que tampouco por iso imos poñer aí un gran impedimento, pero entendemos que o procedimento é o que é, a moción presentada é esta, tuveron moito tempo, tuveron meses de presentada, se querían presentar, non o fixeron, trouxémola a nós, vale, que máis dá que na traia, xa apoian todos os grupos, xa está. Eu sei como foi o proceso todo, porque, vamos a ver, isto o que parte xa deles que ten que falar cos tres portavoces a vez, non con outro, e con Mariano que falou esta semana, me parece. Non tamén me chamaron lá. Bueno, vamos a ver, o que importa é que estemos todos de acordo, no sentido amplio do escrito. O escrito eles entrou no Concello día 10, o pleno foi o 19. Non hai tampouco tempo material do mesmo mes, estou dicindo, de outubro. Entón non hai tempo material para ir a ese pleno. Nós tínhamos pensado eso. Unha vez que usted presenta a moción, pois, o que está claro que non sacalo por unanimidade. É cada problema. Despois vai haber unha moción da Castaña, que é do Grupo Popular. Entón, para sacala por unanimidade, temos que presentar os tres grupos. Non, pero é distinto. Ou se vota a moción da Castaña, é tanto miña como súa. Nese sentido. Eu creo que non sei cal é o problema, non o entendo, verdad? A min díceme José María Cedrón que volvamos presentar aí un escrito, porque os procuradores, abogados de Chantada, bueno, pues queremos que nos apoyen de os tres grupos, pues presentar o candidato, presentaron. Estaba elaborado o pleno, me parece. Pues vai para o siguiente, que ainda non habían falado con vostedes tampouco. E, bueno, falade cos outros grupos e vai ao siguiente pleno e presenta os criterios que é o que quer. En realidade, é o sentido da moción tamén. Entón, vamos a respetar que ao parecer ese mismo escrito e esa mesma moción, que son dous puntos únicos que leva, é o que se presentou no Congreso dos Diputados, e incluso Penela ten aí unha relación de concellos que presentaron en Madrid. Non viso do non sei, vostede que dice que non collamos escrito e convertamos en moción. Pois non me parece ridículo. Non, bueno, non, pero é o que digo, Rof, que ten que presentar un grupo. Xa, pero traendo escrito, sacando aquí por unanimidade, estamos a favor do que demandan eles. Non hai máis historia. De todas formas, o Concello de Chantada fará un posible pouca presión pode facer, ou de diálogo, todas as órdenes e negociacións, pero por o visto xa está medio encamiñado para solucionar este problema, por sorte, non? Para eles. Estamos falando de 70.000 persoas afectadas, non é pouco, en España. Entonces, pues, oye, a verdade, a mí, cando me contaron, me parecía increíble, pero bueno, son cousas, como dice Mariano, específicas de cada sector e de cada profesión, e que hai que darle unha solución, está claro. Pero que problema en emendalo co escrito, dices, entendendo o sentido beneficioso, por así decirlo, da moción. Enmendámoslo co escrito, aprobámoslo por unanimidade e punto, digo eu. Eso é como emendar o Padre Nuestro con outro Padre Nuestro, é o mismo. O sea, eu non entendo cal é o problema, pero bueno, non sei, o problema é iso. A mí dame igual, o que pasa é que non entendo cal é o... Parece unha cousa, non sei, surrealista. Bueno, Vamos a ver, eu pediría que por lo menos este colectivo, carallo, que non seamos aquí que salgamos pues, divididos, é dicir, busquemos non, que non. Estamos de acordo. un pouquinho nese sentido, é dicir, eu entendo que dicen, podo entendelo porque igual fixen o traballo, podo entender. Entonces, é dicir, podo entender, está, pero bueno,
pediría un poquinho de punción toda altura de miras, entendamos. Eso é por unanimidade. Pero se vamos facer por unanimidade, vamos a coller o escrito que meteron eles, joder. Digo eu. O que diga o que presentou a moción, claro. No, eu digo que aí corresponde decir tamén. O procedimento, No, o vale. procedimento está claro. A enmienda e a proposta de modificación del dictamen ao presidente presentado por cualquier miembro mediante escrito presentado al presidente antes de iniciarse la deliberación del asunto. Claro. A cuestión é que o escrito ven personal de dúas personas que non ten nada que ver con o escrito. A solución, pois, emendar podría ser Sí, a moción. emendar a emenda de decir acompañar el escrito presentado por os tal é unha posible Sí, solución sí. que obviamente os tendrán que decidir. Entón, ao final teríamos que mandar igual a moción e a emenda Efectivamente, que é mesmo a Madrid. E rirán salir de nós e dirán, pero se salían chantadas, non será algo parvo. Salomón arreglou. Mandan o mismo dúas veces. Pero bueno, eu fago o que queiran. Pero Salomón arreglou cousas. Para non lle Ahora deixar- cousas non son de ustedes. Mas non lles deixar aí o escrito deles, entonces non valeu para nada. o escrito deles é o que collemos na moción, que nós non, ao final é o escrito deles. O único que fixamos foi poñelo en galego. Que faremos sempre todo en galego, pero fora deso. Non, é que eu creo que se están complicando sin necesidade. Pero bueno, eu acepto que sea, quero dicir, dame igual. Se queren metelo como emenda, pero ao final, claro, o que imos trasladar a Madrid é a nosa moción e a emenda do texto deles, que é o mismo. Bueno, vale de traducción, vale. Non pasa nada. Non pasa nada. Mandámoslle a traducción. Non sei aquí. Van ler o diles, ora. Que oi, por certo, eu xa mañá, nos servicios concretamente de urbanismo, mandouselle un requerimento a unha xente, a unha familia, e oye, e queren que se lles mande en castelán. Dice que o galego que extrañame moito, porque hasta o marido penso que é portugués. Entonces, que quere que se lle envíe en castelán. Cousas que ocurren. Entonces, acordas... Está complicado. Entón hai que votar a Está moción e a complicado. emenda. O sea, como así. A emenda, sí, a ver, bien, entonces, En concreto, que vai un sentido tema. queren, claro, que sentido queren que poñamos? Aprobar a moción coa introducción da emenda... Da emenda. Claro. que votan- Emenda do escrito. Vale, Van a votar por unanimidade, non? Votamos a emenda, ben. Non, o sea, votan a introducción da emenda e a moción. A moción coa emenda introducida. Claro. Por unanimidade. Votos a favor da emenda. Xa non sei o que estou votando, pero sí. O mismo dúas veces. Bueno, vou deixar... Votos a favor da moción. Entonces, trata esa moción, introduce esa emenda ao final da tal, e envía esas dos cosas a Madrid. O sea, onde se dice aquí, ¿vale? Punto número 8. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a reducción na produción da castaña en Galicia. Determinouse pola Comisión Informativa do día 11 de decembro. Propónse a Corporación Municipal en pleno a adopción do seguinte acordo, solicítase a Xunta de Galicia, en especial a Consellería de Medio Rural, unha liña de axudas con precisión coa produción vitícola no seu momento. Solicitar ao Estado a convocatoria dunha liña de axudas para o sector e os produtores de castaña. Dar traslado á Consellería de Medio Rural e ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación da presente moción para o seu conocimiento e efectos. Ben, esta foi unha moción que con quen contactaron, sobre todo foi con Manolo. Un productor, sí, e algún empresario do sector. Vamos a ver, esta moción aprobouse no Courel, que é un concello moito máis productor que a nós, pero bueno, nós non nos quedamos atrás, entonces, pues, é para, como vedes, os acordos son pois sinxelos, e que a Xunta o conselleiro se percate deste problema e por eso solicitamos axudas. Non é máis sencilla de todo. Ben, nos, sobre a castaña tamén no 18 trouxeramos unha moción que tamén falaba algo de líneas de axuda pola seca
do 17 e as xiadas que aquel ano castigaron bastante. Podemos casi dicir que desde ese ano o sector viviu unha crise continuada por diferentes factores, pois a vespiña da castaña, este ano xa foi digamos, a gota que colmou o vaso, porque as altas temperaturas pois estragaron entre o fungo e o verme, pois non quedou absolutamente nada, non? Aquela moción aprobárase, pero tampouco se nos fixeron moito caso naquele momento, dubidamos que o vayan a facer agora. Nesta legislatura tamén, cando trouxemos, bueno, na anterior, perdón, cando trouxemos a moción sobre a PAC, pois tamén se trataba cousas sobre a castaña, unha produción da castaña na nosa comarca é unha das máis importantes no país, non hai que, digamos, sen compararnos con ninguén, pero sí que hai que ter presente pois, que temos un gran potencial, sobre todo nas variedades Garrida e Loura, que son as principais en cantas variedades autóctonas, inda que agora se está apostando por hibridacións. Creemos que os outros tradicionais tamén é un elemento moi importante que por biodiversidade e paisaxe hai que promover e defender. E ainda recentemente pois, sacamos unha campaña que era un berro de auxilio polos produtores de castaña na Galiza, porque, bueno, en moitas comarcas, pois, ao mellor aquí é un complemento, pero en moitas comarcas hai xente pois, que vive da castaña e que este ano, pois, que a situación é auténticamente dramática cando se fala con eles, non? Daquelas falábamos cousas sin sentido, pois, por exemplo, para a recuperación de soutos tradicionais che piden unha hectárea en Coto Redondo, nadie a ten, ou que se teñan en conta man común, cando no man común non hai aproveitamento deste tipo, como moito no froito, pero non na propiedade. Entón, bueno, parecenos que a moción non está mal no que pon, porque polo menos insta a Consellería de Medio Rural a actuar, aínda que entendemos que é bastante descafeinada. O que sí que nos suscitou certo malestar é que no acordo primeiro se di que se lle pida a Medio Rural unha liña de axudas como a que se fixo coa produción vitícola no seu momento. Nós aquí acordámonos do pedrazo que sufriu San Fiza, das consecuencias que tivo, aquí trouxemos propostas, despois viñeron os propios afectados e ao final acabou sacando un acordo con robos e padres nuestros e as axudas non chegaron tampouco. Entón, dicir como as que se fixeron para o sector vitícola, non sei que axudas foron esas. Aquí, axudas, desde logo, penso que non houve. Non sei a que axudas se refiren. Pero, bueno, o que é a moción no seu sentido global, e deixando de lado iso, que sí que nos molestou bastante, pois habrá que apoiala, porque entendemos que polo menos a Consellería que tal. E tamén hai outra cousa, pois, xa que o Grupo Popular trae unha moción que non é habitual, pois habrá que apoiar. Moi ben. Nos vamos lá. Bien, entonces, por unanimidade, votos a favor da moción? Moi ben. 9. Moción do PSD-PSOE, 25 de novembro, Día Internacional de Eliminación de Violencia contra as Mulleres. Determinamos por la Comisión Informativa del día 11 de decembro que por el Grupo Socialista de la Constitución presenta para su aprobación por el Pleno Municipal los siguientes acuerdos: ratificar o compromiso deste Concello para a erradicación e prevención da violencia machista en todas as súas expresiones, apoiar as iniciativas de sensibilización e educación en igualdade e prevención de violencia machista e en particular a violencia sexual, prevención con atención especial na infancia, adolescencia e mocidade, ampliar a difusión dos recursos existentes para atender casos de violencia contra as mulleres entre a poboación en xeral, as familias e os equipos de profesionais, contribuir de xeito activo á implementación do contido do Pacto de Estado contra a violencia de xénero, colaborar co tecido asociativo que traballe pola igualdade e a loita contra a violencia machista, promover programas de educación afectivo-sexual e de resolución de conflictos en colaboración con centros educativos do municipio, instar a Xunta de Galicia a realizar un estudio sobre o acceso, consumo e implicación da pornografía online en Galicia, dar cumprimento ao artigo 7 da Lei Orgánica de Garantía Integral da Liberdade Sexual en materia de educación afectivo-sexual e do uso axeitado das novas tecnologías para avanzar na erradicación da violencia sexual, incluindo información sobre o risco da pornografía en contornos digitais, sexting, grooming e ciberacoso. Elaborar antes de que remate o actual período de sesións unha guía con material informativo actualizado en materia de sexualidade que reculle recursos dirixidos á familia. Elaborar unha campaña de grande alcance dirixida á mocidade sobre o perigo do consumo de contidos digitais pornográficos baseados na violencia sexual contra as mulleres. A campaña realizada para a súa difusión en todos os soportes chegará a todos os centros educativos galegos e aos concellos e estará disponible para calquera organización que solicite.
dar cumprimento ás medidas recollidas no Pacto de Estado contra a violencia de xénero, en particular, de xeito urxente, a medida 135 do Pacto de Estado establecendo unidades de valoración integral forense con personal suficiente en todo o territorio galego. Bueno, como é evidente, isto non está redactado por min, eu si, espero non tragarme as miñas palabras, pero si podo presentar unha moción de media folla, non vai nunha folla inteira. O tema é moi sensible, evidentemente, a violencia contra as mulleres, o acceso, bueno, xa fala na moción, acceso da xente nova ahora ás tecnologías con contenido pornográfico e agresiones hacia as mulleres. E nada, é unha moción que presenta o PSDG, que nos pediu que presentáramos en todos os concellos, e nos presentamos como o resto dos nosos compañeros. Eu. Entón, Excusamos, Antón. Nada, nós estamos de acordo con todo o que pon a moción, mesmo tamén co contexto previo no que fala de todas as medidas do goberno socialista e en concreto, nesta última legislatura do Ministerio de Igualdade. Hoxe xa non son 52, hoxe son 56 as mulleres asasinadas por violencia de xénero, galegas 3. O problema é, dunha gravidade que creo que todos nos decatamos, e este ano está sendo especialmente sanguinario, así que parecenos totalmente oportuno. O que sí queríamos lembrar é que xa no 19 por chantada presentaron a moción que daquelas, como cun contido semellante, ademais tamén por esta efeméride, daquelas non fora aprobada porque votara en contra o Partido Popular, pero sí fora aprobada o ano pasado, unha moción con, cun contido semellante, quizáis con algunha medida máis concreta, entre elas unha ordenanza en igualdade. Aquela foi aprobada por unanimidade e diría que parte de todo iso que está concretado todavía non se levou a efecto, entón está moi ben aprobar mocións. Neste caso, e cando tratamos de igualdade e cando tratamos de violencia machista, maravilloso que ademais sexa por unanimidade, pero ademais temos que procurar que se leven a efecto e que isto teña algunha efectividade, pois nos quedamos no mero declarativo, pois tampouco imos a ningún lado, pero polo demais nos imos a votar a favor. Ben, nos vamos a aprobar tamén, ainda que a mañá falando un pouquinho desto, probablemente sería millor, en vez de vir con mocións tipo para o ano, pois 2 meses antes, por exemplo, do 25 de novembro, entre os 3 grupos, elaborar unha. Non sei que poñémonos de acordo, vamos estar de acordo con isto, e ten moita razón vostede cando dice é un pouquiño longa, porque levar a eficacia todos os puntos que trae, eu diría de que é inviable, non? Pero vamos a facer todo o posible para establecer ese tipo de normas, pero non sei, o mellor para o ano, o mellor reunirse un mes, 2 meses antes e traer, a poder ser no pleno anterior, que sería no de outono, no pleno de outono, ter a moción dos 3 grupos para aprobada por unanimidade con vistas ao 25 de novembro. Pareceríame máis... A min eso pareceríame ben, pero pareceríame casi máis interesante que nos reuníramos tamén os 3 grupos políticos, eso non o comentei coas miñas compañeras, pero supoño que lles vai parecer ben, que nos reuníramos non chegando o 25 de novembro, senón antes, e buscar como dotar isto de efectividade, pois que medidas se poden implementar aquí, polo menos no que respecta a concello. Xa non falo de instar en xunta ou tal, que isto será algo máis declarativo, pero que cousas se poden... As propostas. Sí. Por exemplo, este ano, sí podemos nos reunir para tratar, non podemos enfocar eso, pero sí que é verdad que algo que se fixo por as actividades do 25 de novembro xa iba todo encaminhado, por exemplo, este ano ao tema das violencias sexuais, que tivemos charlas nos colegios, nos institutos, e ditouse unha guía, que iba todo un pouco enfocado a eso. Sí que é verdad que hai veces que non podemos cumplir o que se fai ou elaborar normas e tal, pero podemos reunir para unhas liñas comuns de actuación que sempre... Claro, si, eu referíame máis que a medidas concretas que se fagan polo 25 ou polo 8 de marzo, sí, que sen dúbida son esenciais. Por exemplo, eu creo que a través das escolas deportivas pódese, é unha canle unha ferramenta que teñen os concellos para, non somente para a integración, sino para fomentar a igualdade, para desexualizar, para eses espazos femeninos e masculinos intentar difuminalos e todo iso, que probablemente xa tedes algo en
proxecto, pero bueno, creo que eso, medidas máis concretas. Oye, vos as 3, para o ano, acordadevos, e 2 meses antes, o día 25 de novembro, aprobar no pleno de outono unha moción que sea dos grupos. Xaneiro. Setembro. Sí. Bien, setembro. Gústame moito e me parece que está absolutamente sensibilizada a ministra de Educación para retirar os móviles. Sí. Un tema que anda aí, que vino hoxe, que ao parecer que é un elemento que probablemente teña moita incidencia entre os jóvenes con cousas que non vamos a comentar aquí ahora. Pero a mí comentábame unha persona de Monforte un caso que, dous ou tres casos, pero sobre todo un que é sangrante, pero como poden ocurrir estas cousas? E ocurren. Ben, pasamos a votar a moción. Votos a favor da moción? Unanimidade. 10. Moción do PSDG-PSOE solicitando un incremento na periodicidade da unidade móvil da ITV para vehículos de uso agrícola no Concello de Chantada. Dictaminouse pola Comisión Informativa do día 11 de decembro e solicítase a adopción dos seguintes acordos: que a Inspección Técnica de Vehículos veña unha vez máis durante o ano ao mercado gandeiro, que se compatibiliza a mesma no lugar de Mundín. Bueno, eso xa o debatimos na comisión, é dicir, o que fixemos foi escoitar unha serie de agricultores e gandeiros que estaban un pouco molestos por o tema de que non viña o suficiente con periodicidade ou máis, non viñan os suficientes días, perdón, de uva agrícola e que estaban generando pois problemas de desplazamento pois, tanto a ITV de Galín como a ITV de Monforte de Mos. Introducimos o tema de Mundín, expuñámonos no seu momento pensando que é unha zona eminentemente agraria que afecta pois, un triángulo que afecta a varios concellos, Taboada e Chantada, e por tanto podía ser unha ubicación pois boa para que se a ITV podía acercarse ali, pero tampouco digamos que pode ser un elemento que sea de debate para decir, bueno, por que ali é por outro lado, decir, o que nos interesa é que o servicio que veña aquí da ITV de agraria, pois que aumenta a periodicidade para que os nosos agricultores e os nosos gandeiros pois non sufran pois problemas como poden ser sancións, etc. Entón xa habíamos comentado no tema da comisión. Ben. Bueno, en canto á moción, o primer punto compartímolo, parecenos pues, feito moi necesario porque non chega o que está vendo agora. Si que é certo que parece que agora está collendo máis regularidade cando veñen, que houve unha temporada pues, tamén que había moito baile, entón iso era un problema para as persoas, porque as ITVs caducaban, despois, claro, ou levabas ao quinto inferno ou estabas vendido. Entón, nese sentido, pues, bueno. E o que sí que o punto 2, eu creo que, claro, vamos a ver, eu pareceme ben un Mundín ou calquer outro lugar, entendo por que se di Mundín, porque aparte collería unha zona de Taboada, etc. Pero eu entendo que a hora de pedir a facer unha proposta para, digamos, ter peso, deberíamos facela sobre algo máis sólido, porque o Mundín estuve dando voltas e non vexo onde hai a infraestructura para que se instalen para pasar a ITV, infraestructura que terías que ser pública, ou alguén que che acceda, claro. Entón, a mellor aí, home, a ver, imos a probar igual, que danos igual por eso, pero creo que ese segundo punto, a mellor, pois, habría que darlle unha volta nese sentido. Antón, chamoume o David, que é o responsable das ITVs móviles, non? E chamoume porque van vir en xaneiro e coincide, non sei quen lle dixo, que nas navidades en Chantada, pois, na zona do mercado había moito movimento e tal, e olhe, non sei quen che dixo, hai movimento, vai haber movimento día 5. E, bueno, pois, a ver se nos facedes todo o posible para que non se poñen ali todos os postos que se poñen e que poidamos seguir pasando, se non é como un día normal, pero polo menos que haxa posibilidade de pasar con maquinaria. E faleille desto, dix, mira, que vamos levar a pleno pasado mañán unha moción onde se pide por parte do PSDG-PSOE pues, máis frecuencias, unha frecuencia máis polo menos ao ano, e incluso a mellor establecer a ITV en unha zona que, non sei se sona, de Mundín, cerca do Faro.
dicíame, vouche ser sincero, digamos que o calendario do 2024 xa teñen cerrado, non? De todas maneiras, nos a moción vamos a mandar igual, e dixen, non, a moción vamos a mandar igual, para que a teñas en conta, a ver se no 25 poideras coller unha data ou dúas máis. E o de Mondín dicíame, oye, tamén non lles queda moi lexos cando vamos a Rodeiro, se hai algún que teña problemas de periodicidade, non? Pero penso que agora, desde fai 2 anos concretamente, fai 3, houve un desbarajuste da leche, porque anduveron menando as datas, non? Entonces, encontrábase xente que quería pasar a ITV antes de empezar as sensigas, que era cando viñeran no 2020, me parece que foi, ou no 19, non recordo agora. Menearon esas fechas e tuveron que pasar a setiembre. Entonces, algúns tuveron que ir a Monforte, anduveron por aí de ruta, non? Pero, bueno, a nosa moción vamos a mandar igual para que, a ver se é posible, pero xa me dixo, mira, no 2024 teño o calendario cerrado. A ver se para os 25 poidera... Con respecto a Mundín, non se me ocurriu así, porque decir... Non é mala idea, home. No, digo porque fixemos un análisis en función do número de tractores que hai na zona e parecemos unha boa ubicación. Pero, bueno, eso non significa que non vamos a debatir a ubicación do instituto. Dicíame, é máis fácil establecer unha data máis que sería outra zona Mundín a maiores das outras que ten para todos os concellos, non? E dicíame, oye, tamén esa zona que é ao lado do faro, pois, cando se fai en Rodeiro tamén podían ir, non? Ben, votos a favor da moción. Estamos facendo un pleno, facendo pleno. 11. Moción do Grupo Municipal de Porchantada para impulsar o cumprimento das paces e propor medidas urxentes de descarbonización e impulsar a concienciación cidadana. Determinou-se pola Comisión Informativa do día 11 de decembro o seguinte moción. Por todo o exposto anteriormente, o Grupo Municipal Porchantada da Interior Galigo do Vigo propón na corporación presentar o seguinte acordo. 1. A Corporación Municipal Porchantada adopta como acordo a adopción dun paquete de medidas ate o ano 2027 que complementen ou complementar o contemplado nos seus partes e que son coherentes cos ODS da Xenda 2030, detallándose estas medidas de seguido. Contratar unha tarifa enerxética de enerxía 100% renovable para todos os consumos. Impulso de comunidades enerxéticas, nomeadamente de enerxía fotovoltaica, que é a que ten maior potencial no noso territorio, favorecido desde os edificios públicos o consumo de enerxía e partilándoa con persoas vulnerables. Aposta por un modelo de producción enerxética descentralizado fronte ao actual modelo dominante de grandes investimentos especulativos que non revertan absolutamente nada no territorio e, por a contra, favorecen a demotanasia e o acaparamento de terras. Reducir o consumo de papel, entregar só papel reciclado e tinta de orixe vegetal para a impresión. Renovar a rede de armado municipal onde sexa preciso na procura do menor consumo enerxético. Primar o alumeado nas zonas peonís e non nas estradas. Empregar sensores de movimento, sobre todo en zonas pouco transitadas, para non ter faróis accesos toda a noite sen darlles ningún uso. Promover un xeito efectivo a reciclaxe, instalando toleteos de todos os tipos onde non os hai, e mellorar a recollida de lixo, especialmente no rural, onde non existe a recollida selectiva e o estado dos colectores é lamentable. Promover a separación de residuos en orixe en todos os edificios públicos do concello, por medio da instalación de colectores separados para vidro, papel, envases, fixeiros, etc. Primar a mobilidade efectiva e inclusiva a pé e en bicicleta e comezar por garantir os itinerarios peonís accesibles na vila, aspecto que marca a normativa e que non se cumple. Facer un plano de renaturalización, restauración, conservación e protección de espacios naturais, programa de limitación de especies exóticas e invasoras, dando as axudas das comunidades autónomas. Facer un plano preventivo contra incendios forestais, asolagamentos e secas. Elaborar un censo coa biodiversidade realmente existente no concello e obter os dados de secuestro de CO2 das parcelas municipais que sirva como referencia para o conjunto do territorio. Fomentar a movilización de terras para a produción ecolóxica e recuperación das antiguas casas. Fomentar o pastoreo extensivo como método de control da biomasa e, en xeral, defender aquelas actividades gandeiras que mantén sao coas súas sebes e pradarías. Investir no saneamento integral dos cursos fluviais ou litorais
o control dos vertidos en colaboración coas comunidades, coas confederacións hidrográficas. E recuperar os espacios naturais fluviais eliminando infraestructuras abandonadas ou que non justifiquen a súa instalación nese lugar en colaboración coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil. Facer un plano de protección e recuperación de acuíferos e medais promovendo traídas veciñais, así un uso racional de agua melhorando a rede de abastecimento municipal. Facer un plan de sustitución de caldeiras comunitarias de gasóleo dos edificios por outras caldeiras que funcionan con enerxías renovables e a mellora da eficiencia nos edificios a través da optimización do seu elemento. Abandonar gradualmente os combustibles fósiles apostando por unha enerxía 100% renovable. Reducir significativamente a carga fiscal en vivendas e edificios que instalen autoconsumo e medidas de eficiencia energética. Destinar fondos específicos a familias en pobreza energética. Axustar os orzamentos anuais do Concello para poder atender estes acordos con investimentos concretos no capítulo 6. Ben, esta moción transmitiu no Movemento Galego polo Clima os diferentes grupos municipais. Nós o que fixemos foi dar unha volta e adaptala ao noso contexto, xa que unha das cousas que tiñamos en carteira para seguimento, para traer ao pleno, tamén era un pouco o PACES que se aprobou aquí en Chantada, que na propia regulación do PACES, no propio PACES que se aprobou, se acordara que había que facer un seguimento a través dunha memoria que non se fixo ainda nin a primeira, e polo tanto entendemos que era o momento de volver traer ao debate a cuestión climática. Tamén polo que está pasando a nivel global, de que se siguen escatimando as medidas, o que nos di a ciencia, que este ano vai ser o ano máis cálido desde que hai registros, que xa o obxectivo d'1,5 seguramente nos quede moi lonxe, esteamos no 2, pero é que o ritmo actual de emisións non é que vayamos estar no 2. E que antes do final de século temos o perigo de estar no 6, e con iso xa non hai vida tal como coñecemos na Terra. Polo tanto, xa é unha cuestión urxente para a humanidade, ou como decía Pardo Bazán naquela obra da cuestión palpitante, xa hai algo urxente para a humanidade a día de hoxe é precisamente a mudanza climática. Que se está facendo desde as diferentes administracións? Moi pouco. Temos unha política curtopracista, porque sobre todo onde hai eleccións son cada pouco tempo, entón as prioridades son as eleccións máis que o ciclo longo, e ao mellor estamos perdendo de vista que ou empezamos a pensar máis no ciclo longo ou vai nos ir moi mal. Despois tamén hai unha parte aí que insistimos moito en que quen máis contamina é unha minoría da poboación, unha minoría dentro de cada sociedade, os máis ricos son os que máis contaminan por o tren de vida que teñen, e a nivel global ainda moito peor. Os países, digamos, máis desenvolvidos teñen unha débeda histórica nese sentido, porque levan contaminando desde a Revolución Industrial moitos máis anos, e claro, agora podemos dicir a países en vías de desenvolvemento que teñen que reducir emisións, pero habrá que dar exemplo e axudarlles a poderlo facer. É moi fácil dicir que non queimen carbón, pero desde a comodidade dos medios de vida occidentais a poboacións que se non fan iso, pois cortan todo o desenvolvemento e xa teñen unha poboación, pois, digamos, con uns niveis de vida moi inferiores aos nosos. Entón, hai que ser, digamos, menos hipócritas en canto ao do clima. E despois, a nivel local, eu creo que hai cuestións das que se están demandando que sí que se poderían implementar. Unha tarifa enerxética 100% renovable, home, pois tendo 2 encoros aí ao pé e parque eólico, pois creo que poderíamos estar en condicións de exixir ás empresas que o fornecemento eléctrico en Chantada sexa 100% renovable, senón non sei para onde mandan. Comunidades enerxéticas, hai axudas para facelas, trouxemos unha moción sobre comunidades enerxéticas e incluso aquí no anterior pleno se dixo que se estaba traballando nos decretos, vimos aí que hai unha subvención que se destinou a facer un informe sobre a viabilidade dunha comunidade enerxética. Hoxe mesmo en Castela León, inda que Vox e PP votaron en contra, había unha proposta de Soria allá para poñer paneis solares en todos os institutos, que é facer comunidades enerxéticas que desen ás poboacións da contorna, sobre todo as máis castigadas socialmente, pois unha luz a un prezo xusto, porque a transición ecolóxica se fai ten que ser tamén xusta socialmente, se non imos deixar a moita xente atrás, un pouco que falábamos antes, o quilo de carne, se houvese que pagar ao mellor todos os custos, sería moi superior, pero entón que non pode comer, e o que non pode comer, que come? Saltós, ou come arroz e pasta todos os días? Peixe. Estamos chegando a ese problema. Entón, bueno, creemos que o do papel reciclado, mañá mesmo, se hai vontade, o Concello de Chantada pode empezar a usar papel reciclado, en vez de folios normais. O sea, hai cousas que se piden aquí que entendemos que sí que se poden facer, unhas no inmediato, outras a medio prazo e outras a longo prazo.
Este é como unha folla de ruta complementaria o que aprobamos no PACES, que eu quero lembrar que no PACES aprobamos que íbamos reducir antes do 2030 o 40% das emisións de CO2, que me parece bastante ambicioso, aumentar a eficiencia enerxética, que isto queda así moi global, supoño que se refería á sustitución de luminarias, aumentar o uso de enerxías procedentes de fontes renovables, por lo tanto, o que sería de que a empresa fornece a enerxía renovable, e tamén se dicía un documento de seguimento cada 2 anos, que é o que non se fixo. Entón, bueno, entendemos que se hai vontade, pois que hai cuestións desta moción que son perfectamente efectivizables no curto, no medio e no longo prazo. María. Elena. Nada, Perdón. A favor de todos os puntos, por suposto, moi concienciados co tema do cambio climático. Pareceme moi interesante o tema das comunidades enerxéticas. Por decir algo, no punto 19, que dice reducir significativamente a carga fiscal en vivendas, edificios, instalacións, autoconsumo. Bueno, entendo que se refire a unha bonificación. Sí, o seu grupo incluso xa trouxera unha iniciativa na legislatura pasada para bonificar as comunidades que apostasen por... Bueno, por concretar o sea, pareceme moi ben fixar concretar en canto se establecería esa bonificación, pero bueno, nada, por decir algo, a moción parecenos perfecta. A mí pareceme moi ben tamén, pero tamén lle son sincero e digolles que se collemos a moción e nos ponemos a traballar sobre todos os puntos dela, cumpriríanos a legislatura e probablemente terminaríamos a legislatura e perderíamos as eleccións, porque non fixemos outra cousa máis que dedicarnos a isto, non? Entón nos vamos a seguir co tema de PACES e efectivamente o PACES marca a fronteira do 2030 e para que se den conta estamos cumplindo, non sei se ao 100%, non creo, pero estamos cumplindo co PACES e probablemente ao chegar a fronteira do 2030 non creo que eu chega lá de alcalde, pero bueno, en caso de que esta corporación o teña ben e siga co que estamos facendo neste intre, nos levamos cambiado luminarias, pero un montón de luminarias, non lle sabría decir o número, non? E neste momento, mirade que coincidencia, estamos descarbonizando edificios do Concello, estamos elaborando uns proxectos para presentalos antes do 31 de diciembre para subvencións Next Generation, que hai fondos e fondos, e ao parecer, bueno, pues, moi pouquiños ayuntamientos, me parece que somos dous ou tres de Galicia que vamos a participar neso para facer geotermia nos dous edificios, tanto da biblioteca como no da policía local. E máis, tamén estamos facendo un proxecto para meter geotermia na piscina, entonces olvidaríamos de todo tipo de residuos ou de elementos fósiles, non? E, oye, se nos sale adiante este investimento, estaremos falando de 250.000 euros, con un 70% de aportación da Xunta, neste caso, e o outro 30% no Concello. E o 30% do Concello nos botamos o botelle contas así por encima, en 2, 3 anos teríamos amortizada esa aportación. E depois, mirade a cantidade de beneficios que trae a partir de aí. E, bueno, pues, vamos a intentar seguir nesta senda, pero, bueno, eu a moción non lle la vamos a aprobar porque que a mí ponme medo, e era un pouco o que dicía Elena, para levar unha serie de puntos, cantidade de puntos. Teño lo dito mal, ou concretamos máis nas mocións e nos basamos en 3 ou 4 cousas, en posibilidades, en temas posibles, ou se non perdémonos na nebulosa, non? Entonces, non ya vamos a aprobar, ainda que entendemos que ojalá tuviéramos capacidade para levar a cabo todas estas cousas, non? Pero, bueno, isto sería máis para chamar a porta dunha administración grande, chámese autonómica ou central, que teñen cantidade de xente perdidas polas oficinas adiante, que ao mellor non saben o que facer, pero iso non é o noso caso, non? Entonces, aí sí podríamos ir con unha cousa desas. Ben, votos a favor da moción, votos en contra. 12. Asuntos de urxencia. Recurso
recursos de reposición contra o acordo de aprobación definitiva da RPT do Concello de Chantada. Gestiona 034/2023. Esa é a seguinte proposta. No exercicio das competencias que a legislación vicente lle atribúe a esta alcaldía que corresponde na corporación a adopción dos acordos que debe estimar parcialmente o curso de posición de exposto por Juan Antonio Rodríguez Expósito e Antonio Rodríguez Expósito nos termos señalados no informe que se xunta como anexo. Estimar parcialmente o recurso de posición presentado por don Juan Manuel García Pérez nos termos señalados no informe que se xunta como anexo. Estimar parcialmente o recurso presentado por dona María Luisa García Rodríguez nos termos señalados no informe que se xunta como anexo. Desestimar os recursos presentados por don José Matera Vázquez, dona Ana Gai Nova, dona Luz López Vidal, dona Beatriz Fernández Blanco, Luz Pérez Fernández, don Flavio Taboada González e polo grupo político por Chantada Teodoro Vivo nos termos sinalados no informe que se xunta no anexo. Notificar o presente acordo aos interesados en o informe que se serve de motivación para a adopción do presente acordo comunicación do recurso perdido. Ben. Votos a favor da urxencia. Votos en contra. Abstencións. Vamos a ver. Bueno, a posición do noso grupo é bastante coñecida, sobre todo a través do recurso, das alegacións que fixemos no seu momento, alegacións que se rexeitan. Vemos agora que ao final do proceso pois se aceptan certas demandas. Bueno, ao final, cando vino, como estaba o asunto por urxencia, cando entrei no expediente o outro día vi unha proposta de acordo, acordeime da historia de Viriato, que non vou parar a explicar porque é de sobra coñecida. En todo caso, bueno, o papel do sindicalismo... Pero Viriato sigue en Asturias. Sigue en Asturias. Quen? Viriato. Viriato era un líder lusitano. Sí. En Asturias, non sei, que Viriato hai que puse ser un de Asturias agora. Pero bueno, é igual. A mí sona de que pasou Bueno, creo que este punto casi prefiro non entrar a valoralo moito porque se o fago, ao mellor digo cousas das que me arrepinto. Entón, como xa está escrito cal é a nosa posición, pois agua que non has de beber, déjala correr. Ben. Primeiro, a posición antes de en contra, si podemos rectificar, dicir, iba a votar en contra da RPT, porque iba a decir o porqué. Non quería votar en contra do asunto de urgencias en unha abstención, porque evidentemente acordamos en contra. Quere unha abstención. Queremos abstención, sí. Bueno, con respecto a R, modifica o tema de... É que decir, aquí confundín o tema da urgencia que se aprobou en comisión e non ten sentido que aportáramos a comisión e agora votáramos en contra. É dicir, se é unha incongruencia, por tanto, se podemos pasar a abstención, agradecería. Sin problema ningún. Desde pasar a abstención a... A proposición de urgencia. Bueno, fíjate, modifica agora. sí. Feita esa aclaración con respecto ao lín con detenimiento o tema da RPT, evidentemente, primeiro, pues, agradezco que se, por lo menos, os postos de traballo que estaban, pues, se consolidaran, non? Segunda parte. Non, están sin consolidar aínda. Bueno. Hai de plazo hasta o 31 de decembro do ano que ven. Bien, eso por un lado. Por outro lado, evidentemente, pois, opción do equipo do goberno do Concello de facer unha relación de postos de traballo acorde ás necesidades que o Concello ou o equipo do goberno considera oportunos. Por tanto, esta oposición, se non estuáramos no goberno, seguramente faríamos as cousas totalmente distintas. Non. Faríano igual, ou mellor, ou peor, pero con outro criterio. É dicir, me refiro a ese asunto. E, por tanto, bueno, despois os traballadores, cada un en defensa dos seus legítimos intereses, presentan aqueles recursos que consideran oportunos. Por tanto, desde ese ámbito nada que objetar. E nada máis, é dicir, que é un tema que é un tema que, bueno, que está aí. Ben, eu que lles vou dicir, isto padecémolo desde fai casi 2 anos e é moi difícil adaptar unha relación de postos de traballo ás necesidades e ao personal co que contas, non? Porque o que te das conta a hora da verdade
non un porcentaje amplio, pero bueno, un porcentaje de funcionarios e laborais, si antes de pedir, voume meter nun xardín, pero bueno, eu antes de pedir ao mellor un aumento de sueldo, o que demostraría é a miña valía. Pero dá a impresión de que algúns, non uns poucos, traballan si lles pagas máis, non? Eso non é a maneira. Eu estou nun concello de auxiliar, de administrativo, do que sexa, vou demostrar que son o millor. Oye, se eres o millor, podes chegar a dicir, oye, pois a mí gustaría meter este complemento porque penso que merezco isto e aquilo, pero non. A mí o que me cabrea é aquela persona que quere máis diñeiro para seguir facendo o mismo, para seguir facendo o raca. A mí isto sí que me pon de mala leche. Entonces, non vou poñer nombres, nin moito menos, cada un que pense en quen queira, pero nos intentamos adaptalo a legalidade máxima posible, indudablemente cumplindo cos estamentos que nos din as leixes dos salarios, máis ou menos, non? E polo que nos dice a empresa que nos enchufaron como buenísima, ahora da verdade tampouco estamos moi contentos, moi satisfeitos, pero bueno, fixo o que pudo e que el nos decía que o funcionariado do Concello de Chantada e digamos, a relación de postos de traballo que se van a consolidar, que non deberían queixarse moito. Pero bueno, cada un ten as súas pretensións, indudablemente esta relación de postos de traballo e os seus aumentos salariais van nos levar tamén a un aumento pecuniario importante. Por aí, ustedes xa o verán, se miran os resultados dun ano con respecto a este ano, pois hai unha valoración importante, unha subida salarial importante que hai que facela. Entonces, atendemos algunhas cousas que nos pareceron que foron fallos, como é algún tema de quen tiña unha jornada partida e non estaba sendo utilizada ou cousas destas, algúns fallos, pero que non podemos aceptar outras que nos parecen, pois o mellor neste momento exageradas. Pasará un tempo que sexa e que sí, que podrán facer reclamacións. E o que está claro é unha cousa, por lo menos agora, ben, mal ou regular, temos un elemento de traballo, e será moito máis fácil o ano que ven, o seguinte, que dúas ou tres personas que estén na relación de postos de traballo solucionarles o tema que non lles quedou alá moi ben e non ter que empezar desde 1 hasta 50. Oye, que polo menos a conflitividade laboral con respecto á RPT foi nula, o sea que tampouco podemos estar descontentos con eso. En outros concellos, según nos dixo tamén o que nos fixo o que nos axudou a elaborar a RPT, bueno, pois hai disparos incluso, non? Ben, votos a favor? Votos en contra? Ben, a actividade de control, os puntos 12 e 14, xa os leo, non? E pasamos ao de logos e preguntas. Vamos a dar preferencia aos dos que presentaron por escrito tanto logos como as preguntas como da outra vez, para que non haxa, digamos, esa duplicidade, e despois pasamos con usted. Sí. Belén, se quere marchar. Vamos. Leo así. No, espera, vou apuntar aquí su marcha. Mellor que as leo, que leo a pregunta ya. Lees ti. Bueno. Pregunta formulada polo Grupo Municipal Socialista ante a nova Lei 7/2023 do 28 de marzo de protección dos dereitos do Estado dos animais
animais. Está a ordenanza municipal actualizada a este respecto? Non, pero bueno, voulles informar, seguro que xa o sabe, non? Pero estamos traballando con unha protectora de xernade, como se chama? Animal Animal health. health. Exacto. Temos unha eiva que é o veterinario Mario, que está que é un colaborador exquisito do Concello. Entonces, protectora Mario punto limpio e Paco, pues, levan un registro, digamos, de animales abandonados que, polo que diz a rapaza ou a señora que nos ven aquí, dille ao Core, sobre todo, máis que a min, que somos un exemplo de tratar os animales de chantada. Con respecto aos felinos, ao mellor estamos un pouco máis escasos, ainda que recollemos colonias, recordo unha de Sabadell e de Ozoito, que non lles gustan as protectoras ter que facerse cargo dos gatos, porque ocorre que os cas é máis fácil buscarles alguén que os adopte, pero os gatos, entonces o que hai que empezar é a facer campañas de castración e que non proliferen desta maneira. Eu vi a miña irmá que ali en Cintulla hai un matrimonio que está en Ourense que lles dá de comer ali a 2 ou 3 gatos, ou gatos, non sei, pero agora saíse todos, e temos que empezar a falar destas cousas. O outro día, concretamente, chamábame tamén unha persona que foi castrar unha gata e un gato ao Sabiñao, porque o Mario está ainda daquela maneira, ao parecer, non? Entón, pretendía que o Concello lle pagara, ela xa lle pagara a clínica do Sabiñao. Entón, se chamaras antes, podíamos haber feito algo, que non podemos pagarse a ti ahora o coste da castración dos gatos. E, bueno, pues estamos traballando desa maneira. A verdade é que complicado. Eu digo, me parece que o ano pasado gastamos cerca de 50.000 euros na protectora, que non é broma ninguna. Tamén se deron dúas circunstancias. Unha familia que lle levamos 21 cas, me parece que foi, e depois outra de 13 ou 14. Tiñamos un convenio firmado, e que, olha, pues vamos a firmar, por o ano anterior levaron unos 35, vamos a firmar un convenio de, irán a menos, de 30, de 30 foron 45. Tamén outra cousa, que en vez de, me parece que eran 400 e pico, cerca de 500, máis portes e tal, pois agora vai nos pasar a 800, creo recordar, non? 800, non? O sea que o que temos é, eu xa falei con Mario, incluso me parece que falou Penela con min tamén, o que queríamos facer unha campaña de chipeo, non? Por todo o Concello, porque, olha, que non podemos estar os que non temos animais, por así dicilo, pagando a desfeita que están facendo outros con eles, non? Que teña animales que sea responsable deles e que os teña tratados como hai que tratar aos animais. Porque non dicen, pois eu voume de vacacións a tomar por saco, levo o can ao faro, que se busca vida, non? Porque ese can, que eu tamén vos digo unha cousa, non sei, creo que se non ha pensado, pero non sei se non os meterán en caso de outros ayuntamientos. Pero claro, aquí saben que temos o refugio de 72 horas, que a chica esta tamén da protectora dice que foi que olha, que está moi ben acondicionado, con alcantarillado e con toda, non sei se o tedes visto ou non, pero para ter ali un perro 24, 48 horas ou incluso as máximas que son 72, pois está ben, damosles alimento e de vez en cando vexo alimento dos cans, non sei de que sitio é, pero olha, está firmando tamén costes que non son importantes, pero bueno, que os terían que facer que nos ten. E así vamos a seguir. Temos que adaptar a ordenanza, a nova lei
imposible de cumplir tamén, porque, oi, a ver quen vigila, quen maltrata, hai que detectalo o que vive ao lado, o que vai polo paseo e ve que un lle pega un can, joder, ou... E outra cousa, o outro día estábamos tomando un café, serían as 10 menos cuarto, 9:30, 10 menos cuarto, ali concretamente no Capitol, e, oi, unha das persoas que estaba ali dixen, oi, mira pa ali, pa... Ostras, e, joder, pois por aí pasou unha vaca, parecía que era o montón que había ali que parecía máis que dun perro dunha vaca. Isto é indecente, joder, nunha calle peatonal entre dous negocios que hai ali é que se deixe eso así, é penoso. Ante o deterioro das vilas rurales da Avenida de Monforte, renovada recentemente e que presenta numerosas fendas, segundo nos trasladan os veciños, sobre todo no tramo fronte ao centro de saúde, fixo o Concello un trámite para a súa recuperación. Despois de ver isto, pois, fomos ali e son dilatacións que hai que corrixilas con fácil, non? Pero son de 2 ou 3 milímetros, que nadie vai tropezar nelas, nin moito menos. Iso sí, vamos chamar á empresa, e sobre todo no final da Avenida de Monforte, que os que teñen, que son do 19, creo que acordar, do ano 19, hai algún verde ou tal, darlles unha volta. Non queremos tampouco darlles o betún ese porque, ainda que son llanas e non se resbalaría, pero probablemente se lles dá o betún de acabado, pois provoca un pouco que se resbale máis. Eso sería en zonas peñenas, en zonas llanas non debería ter problema. Este é un rogo prestado por un municipal socialista, ainda que pode parecer que estamos obsesionados do auditorio, o certo é que frecuentamos moito, E xa hai tempo que notamos cuestións que son mellorables. Por exemplo, as butacas presentan un problema tanto de ubicación como de mantemento. Resulta incómodo chegar á parte central das butacas, ao medio das filas, xa que ten que se levantar todo o público que estea sentado. Por outra banda, hai moitas butacas estragadas, nas que é incómodo ou imposible sentarse. Por todo o anterior, rogamos que se proceda a retirar as butacas estragadas e, aproveitando ese traballo, se habilite un corredor central que dé a maior accesibilidade ao público. Pregunta respecto á concesión de subvencións da Consellería de Promoción de Emprego e Igualdade por importe de 3.875,40 euros para a rehabilitación e mellora de equipamento do Centro de Información á Muller. Fíxose xa ese investimento, esa inversión. Sí, eu penso que xa está traballando ali a persona para que se fixo a oficina. Pregunta Que popular. deciden xa unha que se fixa arriba. Entendín que era en material, que ese investimento era para material, para equipamento. Pero creo que puxeron tarima e creo que unha división para facer como unha sala de reunións, máis unha sala, un pequeno despacho que pedía unha chica da oficina. Porque están as dúas no mesmo despacho. Psicóloga. Sí. Sinto a situación sanitaria crítica en xeral, pero moito máis nestas datas nas que están pospoñéndose citas e atendendo só as urxencias no centro de saúde. Ten o grupo do goberno coñecemento se vai haber algún cambio nesta situación? Coñecen as explicacións que deron o xerente e a dirección médica na súa visita ao centro de saúde a mediados do pasado mes de novembro? Sí, facultaron, non facía falta que me facultaran, é a miña labor, atender estas cousas, non? Eu acórdome que cando tuvemos o pleno e aprobamos a moción aos 3 grupos, puxen en contacto co xerente, incluso lle dicía, oi, se queres o asunto do conselleiro e tal, non, vamos a intentar solucionarlo, o que dice, bueno, vostedes sabrán mellor que a mí, a escasez de médicos de familia. E aos poucos días había 5, o que pasa que duraron un pouco. Eu acordome que estaban os que van estar o lunes, que son Martín Bernal, Sarmiento, Teresa e Patricia, non? E a eses 4 que daquela sí que se puxeron a traballar, añadiuse unha doutora que estaba, unha chica xoven, seca, que estaba en Rivas de Sil. Entón, naquele intre, houve 5.
poucos días, porque depois pasaron a ver outra vez 2, unha vez 3, outra vez 2, e algún día un solo. Que o día que lle pasou o percance ao rapaz o Juan Manuel, lle deu un infarto, me parece, un infartado, estaba o Martín Bernal solo. Pero bueno, a min o que se me dice, salió onte na prensa, que o lunes van estar outra vez 4. Bueno, o lunes, pero se veñen aí datas, seguramente os dous que non se foron antes de vacacións pedirán días. Bien, pero o que lles quero dicir é que me dá un pouco de pena que se dixo que eu non quixera firmar. Mentira, joder. Colleron a firma ao Julio de Carballedo e a Roy no do Villó de Ouro. Eu non estaba ali porque o Julio e eu tiñamos outra comida, un testigo xa aquí, entón repartimos, e ti non podes faltar no teu concello, que das ao Villó, e eu vou con estes 20 e pico personas con eles, non? Eu se estuvera ali o vera firmado, pero encima o que hai que ter é un pouco de consideración e educación e non contar mentiras, joder. E se estou facendo unha gestión que me sale mal, eu reconozco, pero se fago todo o que podo, tampouco teño que estar comendo uvas e repicando as campanas. Ou unha cousa, ou eu vou facer todo o posible, e como lle dixen a vista dos meus compañeros, ao Ramón, que tamén chamoume por unha circunstancia que non lles vou dicir polo que era, que non ten nada que ver co tema sanitario, non? E dixen, oye, fai todo o posible porque nós vamos che seguir tirando da chaqueta, e máis o Julio Lleu, despois de falar con il fai uns días, dixémosle, mira, vamos ir onde ao conselleiro porque isto é insostenible, non vos preocupedes porque o lunes vai haber el caso, bueno. Dicen, de todas maneiras, vos sodes libres de ir ao conselleiro, incluso a mí me favorece tamén, porque é chover sobre mollado, non? Entonces, despois chegas ali, falas e dices, joder, que o goberno central, o Ministerio de Sanidade, non nos amplía as plazas de facultativos e a Universidade de Santiago non pode ter, pone unha cifra que non me dixeron, pero en vez de 300 debería ter 400, non? Para que salieran 400 médicos en vez de 300. E ao parecer non se deixan crear máis plazas ao longo destes anos. E o que se me traslada é tamén unha cousa, que as jubilacións que están previsto que se fagan nos próximos 5 anos, o tema, en vez de ir a millor, vai ir a peor. Entonces, hai que estar preparados para o temporal. Esperemos que non ocurra e que empezan a caber moitos médicos de Sudamérica, por aí. A ver. Logo é unha fotografía das dos desprendementos no malecón do Río Asma. Si, eso sabe hasta o... Eso do plano anterior. Bueno, estaba con as preguntas, entonces. Rogo que formula o Comunidade Socialista ante a dificultade que atopamos ao tentar acceder ás ordenanzas municipais a través da página web do Concello. Para o seu coñecemento e cumprimento, rogamos o seguinte: a creación dun sumario que inclúa todas as ordenanzas municipais existentes e unha áxil xestión de acceso a todas elas por parte dos vecinos e veciñas a través da página web do Concello. Si, progresivamente, pois, falamos de ilas colgando, non? Está. Andou. Ben, a primeira cuestión é sobre unha subvención de instalacións deportivas e adquisición de material deportivo que nos chocou que non vimos que non se solicitou cando se fixou unha modificación aínda de 62.000 euros no pasado pleno para a área de deportes. Non sabemos por que non se pediu. Sí. Era a segunda convocatoria para os que era unha ampliación de crédito e era a segunda convocatoria, entón non podíamos acceder porque nós presentamos na primeira, solicitamos as dúas liñas, que eran 50.000 para equipamentos que metemos a coberta de pádel e 12.000 para equipamento, material deportivo. Entón, como xa
nos deron a primeira convocatoria, informámonos, por se acaso, porque tiñamos máis proxectos xa pensados para meter, pero non podemos acceder, porque xa nos deron a primeira. Vale, despois tamén vimos que hai que devolver 9.000 e pico euros da subvención da Risga do ano 2020. Se por xente que está de baixa, entón, pues, temos que devolver esas notas. Non se gastou tampouco. Claro, non gastamos, podemos justificar o gasto, hai que devolver a aportación. Vale, despois vimos que hai un contrato para o catastro con Ibercat Ingeniería, que é a mesma empresa que se contratou tamén para o padrón do lixo. Que actuacións catastrais se contemplan? As que nos envía Catastro de Lugo, esas modificacións para facelas con toda a rapidez posible e que surjan efecto, bueno, pues, hai un convenio firmado entre o Concello e a Xerencia Catastral e, olha, pues, deixou de funcionar a empresa que nos estaba facendo isto do veciño de Muralete e, bueno, pues, contactamos con este e se lle encargou a esta empresa. Despois contestou a Diputación a solicitude de reunión para o da Ponte. Ainda non, aí habría que lle dicir a Mariano que insistira ante o presidente da mesma. Pero é que a min dinme enchantada que teñen aí solicitado unha entrevista a ver se nos pode recibir. O alcalde é vostede. Non xa non, pero... Digo por recordar. E renunciaron ao convenio dos semáforos, que era unha das cousas que pedía vía SEO da Diputación, que o Concello renunciara expresamente ao convenio. Pois non lle sei dicir. Se tuvera a pregunta antes, a mellor é o que tiñamos que facer. Claro. Despois vimos que a Consellería de Medio Rural, bueno, nun acordo da Xunta de Goberno, que mandou unhas instruccións en relación coa enfermidade hemorráxica epizótica, que é o que está facendo o Concello nese sentido. Pois todas as feiras gastando 700 e pico euros, que non da pelota. Dixéronos que paráramos con eso. Pero que os concellos abarca pobre, enchúfase toda a porquería. Ten que desinfectar, basicamente, todo o mercado. E como son hostia de metros, pues, é caro. Eran 700 e pico. Todas as feiras. Despois na rotonda de entrada a Chantada desde Monforte había que limpar, porque está chea de plásticos e de todo. Onde están os paneis publicitarios. Non me teño fixado. Claro, no acceso á vila... Eso sí que me teño fixado. No acceso á vila, a imaxe, pues, non é mellor que vamos. Pero é porque están eses plásticos aí? Pois como están noutros moitos sitios, pero ou se retiran ou seguirán ali... Non, pero quero dicir que deben ser os plásticos que quitan das publicidades. No, eu creo que isto é ventanilla, Sí. Ventanilla, non. Eu creo que algúns son ventanilla. Habrá mellor, pero a maioría a mí parece que sí. Non, a ventanilla é moito pouco. Despois hai 3 actuacións que teñen certa presa en canto a estradas. Unha é en Gomesende, unha mimosa que ocupa a vía pública, outra en Sabadón, outra en mimosas tamén que se ven á carretera e rayan os coches, e outra é onde o campo de tiro, que a pista non se fixo arreglar a estrada, non se fixo nada para evitar os arrastres de terra, e agora xa levanta como medio metro, e calquera día botar calquera fora da carretera. Medio metro non. Nós vamos ver o outro día. Levanta moito. Xa mandamos a palar aí unha vez ou dúas. E cando chove, eso podes ir un coche tranquilamente. Despois tamén rogar que se faga unha planificación anual das actividades culturais, ou por menos trimestral, e que se intente aumentar a diversidade do que se está facendo. Non apostar, digamos, sempre polo mesmo tipo de oferta. E xa estaría. O 3 é que era máis traballadora que a min, non é que es por eu. Hai 10 tías. Tiño 3, tres cuestións de 3 carreteras. Unha aquí está na vila, que non sei. Outra que vai da casa do Paco de Poncho das Casas hasta Requeixo. E despois, pasando a escola de Veiga, hai ali 2 puntos de luz en 2 casas, que xa sei que é unha cartera de Diputación, pero é unha zona bastante oscura.
e chama poderosamente a atención que ali non haxa luz e despois en Veiga pois, parece que aquelo Pero que está en sin lámpara, ou? non hai nin punto de luz. Non hai... Non hai Pero punto. onde é? O pasar a iglesia hacia... Ao pasar a escola, a casa escola de é a escola de... que debe ser a casa do asturiano e algo caso. Que pasa? Que río están en ladrillo aí? Non. Deronlle o recebo? Sí. Porque eu acórdome de falar co Albino, que quería luz ali, e xa o Albino